24 de xaneiro de 2024, sendo as 20:30 horas, primeira convocatoria. Abrimos, polo tanto, a orden do día. Abrimos esta sesión e comenzamos coa orden do día. O punto número 1, eleccións ao Parlamento de Galicia, que terán lugar o 18 de febreiro de 2024. Procedemos, polo tanto, ao sorteo público para a designación das persoas integrantes da mesa electoral. Por lo tanto, acórdase que vamos a efectuar o sorteo para elixir aos integrantes das mesas electorais mediante o programa informático PMH da Diputación Provincial da Coruña, nomeándose 3 titulares e 3 sustitutos por cada unha das mesas electorais do Concello de Boqueixón, notificando o seu resultado aos interesados que resulten elixidos. Por tanto, para proceder a efectuar este sorteo, pedimos a Anselmo Caeiro que inicia o proceso. Boa tarde. O número de electores para este sorteo de 3.556, son as 8 mesas, e hai 14 suplentes, a parte dos, digamos, dos primeros suplentes e segundo suplente, hai 14 para ir mirando deles por as necesidades. Entón, si que podemos empezar pola primeira, que é a do Ximnasio Municipal do Forte. Sorteamos? Sí, en todo caso, bueno, si vedes alguna no sorteo, se vedes algo que consideredes que alguna observación, bueno, pues creo que é interesante polo que funcionamento despois das mesas, non? Sempre pode haber unha persona que pues, está no censo pero non cumple, pues, aceitadamente os requisitos. Que lle supoña un trastorno, porque se non despois xenera o típico fillo que teña os pais dependentes na casa, bueno, estas cousas que vos coñecedes máis que... Entón, se calquera observación que teñades, pues, o que se que comentedes, porque é mellor repetir o sorteo. Venga, disculpa. Bueno, pues empezamos logo cada un por. Presidente Lucía Couto Espasandín. Primer suplente presidente Eva Pérez Cardama. Segundo suplente presidente Mari Carmen Martínez García. Primeiro vogal José Antonio Pérez Fernández. Primer suplente, primeiro vogal Susana Fandiño Ben. Segundo suplente, primeiro vogal Alfredo Illobre Piadás. Segundo vogal Noelia Míguez Vázquez. Primer suplente, segundo vogal Milagros Ferreiro Granja. Segundo suplente, segundo vocal José Andrés Mareque Giadás. Bueno, por listo. Si no hay nada aquí, sorteamos la mesa de colegio. Sí. Presidente Asier Luzarreta Lizarazo. Son novos de Sí, primer suplente presidente María Mercedes Chousa Rojas. Segundo suplente presidente María Salomé Moruja Ayer. Primeiro vogal Félix de la Torre Roca. Primer suplente, primeiro vogal Juan Carlos Barreiro Fernández. Segundo suplente, primeiro vogal Alberto Romay Fernández. Segundo vogal Luis Lamego Puente. Primer suplente, segundo vogal Noelia Álvarez Cutrín. Segundo suplente, segundo vogal Alejandro Fariñas López. Seguimos. Sí? Sí. A local social de Vigo. Presidente José Regueiro Suárez.
Primer suplente presidente, Viviana Sánchez Iglesias. Segundo suplente presidente, Francisco Javier Pérez Couto. Primeiro vogal, María Alicia Tilbe García. Primer suplente, primeiro vogal, Tamara Pena Varela. Segundo suplente, primeiro vogal, María del Carmen Taboada de Jesús. Segundo vogal, Isabel López Quiao. Primer suplente, segundo vogal, María Angélica Cereijo Gago. Segundo suplente, segundo vogal, María Penas Mujica. A segunda suplente, María Penas Mojico, e a filha de Andrés, a que está en seu domicilio, que le prestamos o servicio de seu domicilio. Eu sortearía ese segundo suplente. Tamén Alicia acaba de ser un... Non, este ou este, prestamos o servicio de seu domicilio. Alicia Tilbe acaba de ser un... Bueno, xa, eres unha persona que ten dificultades. Por mí non hai problema. Cambiamos. ¿Qué quieres? Cambien. Segunda suplente. Si queréis que Penas Mojico, decía antes. Eu decía antes. Que foi? Sí, hai que volver a sortear. Esta, non? María Penas Mujica. Sí. Segundo suplente, segundo vogal. E que lle poño para exclusión? Sí, algo de, ten algo de dependencia. Dependente. Sí. Son menores de 65. ¿Cuántos menores de 65? Menores de 65. Sí. Entonces, segundo suplente, segundo vogal, Sonia Rodríguez Midón. Vale. Cortamos. Seguimos. A de Segude. Presidente, Tania Castiñeiras Andrade. Primer suplente presidente, Alberto Babón de Couto. Segundo suplente presidente, Cristina Neira Rey. Primeiro vogal, Sandra Fachal Santas Marinas. Primer suplente, primeiro vogal, Adela María Sanín Rodríguez. Segundo suplente, primeiro vogal, José Ángel Acevedo Rodríguez. Segundo vogal, María Rosario Fernández Munín. Primer suplente, segundo vogal, Enrique Millán Díaz. Segundo suplente, segundo vogal, José Manuel Rubio Reto. Sí, seguimos. Vale. Sigo. Sí, sí. Y la de Adelamas. Presidente, Juan José Mayo González. Primer suplente presidente, Eduard Siwi Loli. Segundo suplente presidente, Tamara Míguez Pereiro. Primeiro vogal, Manuel García López. Primer suplente, primeiro vogal, Antonio García Maceira. Segundo suplente, primeiro vogal, Montserrat Caneda Raviña. Segundo vogal, Inés Silva Rodríguez. Primer suplente, segundo vogal, José Antonio Otero Vilela. Segundo suplente, segundo vogal, María Cruz Mayo González. Seguimos. Vale. O presidente é un de Quevedo Rodríguez. Sí.
Del Estero. Presidente, Sabela San Martín Castro. Primer suplente presidente, Belén Alonso Rodríguez. Segundo suplente presidente, Beatriz Vázquez Lamazares. Primeiro vogal, María del Pilar Real Freire. Primer suplente, primeiro vogal, Inés Iglesias Iglesias. Segundo suplente, primeiro vogal, Vanessa Carbia Cutrín. Segundo vogal, Mariluz Rei Bujarra. Primer suplente, segundo vogal, José Luis Leal Rey. Segundo suplente, segundo vogal, Marcos Bustelo Ares. O segundo vocal, fíjose que está en Suiza. No, en Mariluz Rei Bujarra. Seguro de yo. Podemos sortear. Non van a notificar. Entonces ya no se ha notificado. No va a haber, o sea, el problema es que hay que notificarle. Si no está, hay que volver a sortearlo. Entonces, dejarlo ya hecho. Si sabéis que no está. É a filla de Alejandro Sí, del sí, Rey. sí, claro, o que non sabía era que estaba en Suiza. Sí, Claro. porque eu preguntei a seu tío, cando anduven repartindo os calendarios, Sorteamos el segundo vocal. e dixeme que estaba en Suiza. Mariluz Rei Sí, Bujarra. sí. Sorteas, ¿no? Tienes que sortear los seguros. Sí, sí, no, yo lo vi. Es que si no, después está. No, é que non se iba a desnotificar. De feito, ten o coche E aparcado que lle poño de... Ausente. Hombre, aquí a lo mismo es lo que tiene la Suiza. Notifica bien. Y el mismo coche, ¿no? El mismo coche de Suiza. Que ya era un volcán de... aquel volcán de... Islandia. Entonces, segundo vogal, Arancia Rico Rodríguez. Ay, tienes... Ahí va María. Ese día non vou para mí, se te pode ir por aí. Muy bien, Adiante. Vale. Vamos con Campo Rapado. Cambiar de residencia. No podía la residencia. Por que non se queda pensar na ponte? Porque di que somos poucos e seguro que lle toca para mí. Agora te pode ir vestido. Hay que tener mala suerte. Presidente, Patricia Fernández Lázaro. Ser conscientes de que esto se está grabando. No vaya a ser que llegar a casa mañana. Primer suplente presidente, Lorena Arteaga Vilas. Segundo suplente presidente, Daniel Redondo Reboredo. Primeiro vogal, Rubén Ferreiro Rendo. Primer suplente, primeiro vogal, Marianita Carreira Rodríguez. Segundo suplente, primeiro vogal, María Sánchez Disla. Segundo vogal, Diego Brey Camino. Primer suplente, segundo vogal, Mario Rodríguez Iglesias. Segundo suplente, segundo vogal, Alejandro Grijó Paja. Vale. Adiante. Y a de Ledesma. Presidente, María Mar Cao Rodríguez. Primer suplente presidente, Marina Ferradar Rodríguez. Segundo suplente presidente, Erika Andrade Pérez. Primeiro vogal, Carlos Gacio Corujo. Primer suplente, primeiro vogal, Alejandra Fernández Vilela. Segundo suplente, primeiro vogal, Araceli Illobre Visto. Segundo vogal, María Luisa Cao Roca. Primer suplente, segundo vogal, Elizabeth Villensi Iglesias. Segundo suplente, segundo vocal, Concepción Seijo Mosquera. Muy bien. Eso es todo. Están todos, vamos a ver. Sí. Perfecto. Bueno, pues nada.
Segundo, a proposta de acordo, en cumprimento do disposto na legislación de réxime local, acórdase a remisión do resultado á Xunta Electoral da Zona de Santiago, autorizándose ao alcalde para resolver as incidencias que xultan da designación dos membros da mesa durante o proceso electoral. Pasamos, polo tanto, ao punto número 2 da orden do día, que é o orzamento xeral da entidade local Concello de Boqueixón para o exercicio 2024, aprobación inicial. Para a exposición deste punto, tal como xa o fixo tamén na Comisión de Contas, vai facer a exposición o portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular, o señor Iglesias. Moi ben, moitas gracias. Preséntase para a súa aprobación o orzamento de 2024 que ascende a cantidade de 5.902.058,67 euros no seu estado de ingresos e gastos. Estamos a falar dos orzamentos máis ambiciosos da historia de Boqueixón. Este importe supón un incremento de 1.684.589,53 euros con respecto ao orzamento de 2023, o que supón, en términos porcentuais, un incremento de case un 40%. Brevemente vou facer un pequeno desglose das cousas máis salientables no apartado, das partidas máis salientables no apartado de ingresos e no apartado de gastos. Empezando polos ingresos, prevemos un incremento nas transferencias correntes tanto na participación dos tributos do Estado de 858.000 a 880.000 euros, como a subvención a percibir dos proxectos do IDAE de 1.443.000 euros. Inclúyese tamén as inversións correspondentes ao POS por importe de 170.000 euros e unha pequena partida de intereses de depósito por importe de 25.000 euros. No apartado de gastos destacamos as seguintes cifras: incrementos dos salarios do personal funcionario e laboral nun 2,5%, obligatorio por lei. No apartado de gastos en vías e obras incluímos o POS, como xa dixen antes, por 171.000 euros, máis unha partida adicional de fondo propio do Concello de 100.000 euros para inversións en vías públicas. Tamén se inclúe esa partida de 1.443.000 euros para as luminarias, para o cambio de luminarias LED, xa que recordemos que o Concello ten concedidas dúas subvencións por parte do IDAE, unha de 1 millón, ten aprobados dous proxectos, un por 1.700.000 e outro por 2.989.000, 4.687.000 en total, para os cales o Concello vai a ter que facer unha aportación de 700.000 euros. Refórzanse as partidas de atención social primaria e todo o programa de conciliación e actividades complementarias. Mantemos as axudas á natalidade e as axudas ao movimento asociativo e resérvanse finalmente unha partida de máis de 50.000 euros para o fondo de contingencia. Bueno, a modo de resumen, pois, como xa dixen ao principio, pois trátase do orzamento máis ambicioso da historia de Boqueixón. Lógicamente, isto ven dado por unha partida, por unha subvención do IDAE para o cambio de luminarias, pero desde o equipo de goberno, bueno, pois, fanse todos os esforzos posibles para continuar pois, facendo o máximo número tanto en cantidade como en calidade de inversións para seguir mellorando as infraestructuras do Concello. Seguimos reforzando todo o tema social con todas as actividades de conciliación e todas as actividades de atención social, tamén reforzando todas as actividades culturales. Por lo tanto, consideramos que o ano 24 pues, vai a ser un ano de importantes inversións e de importante reforzo dos servicios para o noso Concello. Moi ben, moitas gracias, señor Iglesias, para o debate deste punto. Orzamentos do Concello de Boqueixón, orzamento xeral do Concello de Boqueixón, ten a palabra o portavoz do Grupo Municipal de Veciños e Iscas. Boas noites a todos e a todas. Nos avisen na Comisión Informativa de Contas. Vou facer un breve resumo das contas por puntos. Ben, como aspectos positivos, porque evidentemente hainos,
É o orzamento, como dixo o señor Iglesias, probablemente o máis importante deste concello, porque eu non os coñezo todos, pero probablemente sexa o máis significativo de todos. O importe, como ben dixo, é 5.902.058,67 euros, o que supón un incremento con respecto ao ano previo do 39,49%. Como aspectos positivos en relación con este tema, está o SAF, que se mantén en torno aos 750.000 euros. A inversión en conciliación pasa de 57.506,90 euros a 60.000 euros. Mantéñense as axudas á natalidade en 8.000 euros, como no ano previo. Créanse dúas partidas que non entendo moi ben porque están separadas ambas as dúas. Unha delas é para desbroces de pistas por importe de 15.000 euros e outra para limpeza de vías por importe de 5.000 euros. Créase unha partida, un fondo propio, unha previsión de gasto con fondo propio de 100.000 euros para vías públicas. Tamén se pode ver que o POS se incrementa con respecto ao ano previo. Este ano 171.017,76 euros e o ano previo 124.865,05 euros. Este plan POS é un plan da Deputación. Posteriormente tamén vemos nestes mesmos puntos a inversión en alumeado no cambio de luminarias por importe de 1.443.640 euros, que son fondos europeos, eses fondos que o PP dixo que non quería, pero agora, sin embargo, son positivos para todos e para todos. Vese outra cousa que non dixo é unha reducción do gasto en enerxía eléctrica. Evidentemente, se hai unha inversión en cambio de luminarias, ten que repercutir nunha baixada do costo en enerxía eléctrica do tendido eléctrico do municipio, pasando de 300.000 a 230.000 euros. Mantéñense as subvencións nominativas, excepto a Asociación Mestre Manuel Gacio e ao Clube de Montaña Vértice, como ben dixo, por iniciativa propia. Aí votamos en falta unha subvención á banda da Ponte. Incrementase a subvención á festa da Filloa del Destero de 3.000 a 4.500 euros. Créase unha partida de 10.000 euros para as escolas deportivas Boqueixón Vedra, nas cales Boqueixón aporta 10.000 euros e Vedra outros 10.000 euros, un aspecto positivo. O GDR subvenciona actuacións na senda dos pescadores por importe de 69.600 euros. Dótase ao fondo de contingencia, outro punto moi importante, de 20.000 a 50.448,81 euros. Aí un incremento do 152,34%, o que supón 30.448,81 euros máis. E outro punto tamén destacable son os ingresos patrimoniais, que pasan de 500 euros a 24.900 euros, casi 25.000 euros. Ben, estes son os aspectos positivos que están á vista de todos e de todas, como xa lle dixen na Comisión Informativa de Contas. Cales son os aspectos negativos ou millorables que pensamos que poden ser? Que hai un incremento en gasto de combustible. Despois, cando se fale do plan Paces, nas conclusións do plan Paces xa nos di o porqué. Eu fago unha crítica disto. Pásase de 18.000 euros a 20.000 euros e en traballos técnicos de 40.000 euros a 50.000 euros, pero non se especifica se entre eses traballos técnicos está o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Diminúe o aporte ao Conxuga con Vedra, pasa de 13.717,87 a 8.077 euros. E incrementase significativamente o gasto en habitacións, pasando de 58.900 euros no ano previo a 116.000 euros, e en seguridade social destas de 18.890,04 euros a 38.524,80
euros. Como resumo, como aspectos negativos, pódese dicir que non se orzamenta ou non se crea ningún epígrafe propio para o centro, para a financiación do centro de día Ponvedra. O orzamento en materia de transporte público resúmese na subvención do transporte metropolitano de 10.000 euros, que se dá todos os anos, 10.000 euros año. Hai unha ausencia de dotación específica para políticas de ordenación do territorio, o Plan Xeral de Ordenación Municipal, que o noso Concello non dispón dele, e ten unhas normas do ano 96. En sanidade mantense o aporte do ano 23 de só 2.000 euros para reparación, mantemento e conservación do consultorio, entendo que o del Estedo, porque o do Forte é de titularidade dos Sergas. Diminúe a aportación municipal en conciliación porcentualmente. Hai ausencia de partidas para investimento social de fondos propios, é dicir, espérase a aportación da Deputación para adicalo ao plantexamento social. Hai ausencia de políticas de desenvolvemento industrial. Aumentan os impostos, ainda que nunha recente nova publicada hoxe dicíase que os orzamentos non recollen ninguna suba de impostos, pois non é todo certo. Os impostos directos, os ingresos por eses impostos soben, e a previsión de ingresos por distintas taxas soben. Por exemplo, pola taxa de abastecemento de auga, pasando de 210.000 euros a 240.000 euros, é dicir, 30.000 euros máis. Non porque haxa máis enganches de auga, senón porque se lle cobra máis a cada veciño que ten ese servizo público. Por lo tanto, iso de que non suben os impostos, eximos ver aquí como suben en función do IPC cando non se axustaban desde facía bastantes anos. Entón, iso, inicialmente, pola miña parte, é un pequeno resumo, un pequeno debullamento do que é o orzamento para o noso Concello do ano 2024. Gracias, señor Iris Castro. Para continuar con o debate, ten a palabra a señor Iglesias. Moi ben, pois como xa resumimos na Comisión Especial de Contas, puntualizaremos, ou vou xa puntualizar unha serie de cuestións que puxeche sobre a mesa. En canto ás nominativas, a Asociación Mestre Manuel Gáceros aparece das nominativas a petición propia, debido a que, como se explicou, piden outras subvencións á Xunta e á Diputación e que non haxa solapamento a hora da xustificación, pois prefiren que non se lle asigne unha nominativa por parte do Concello e van a facer unha serie de actuacións que se lle pagarán ao longo do ano. De feito, xa estiveron no San Vicente e o Día do Pico actuando. A Festa da Filloa reduciuse en 1.500 euros a contribución do Concello na promoción e na publicidade da mesma e vaise ya incrementase nesa cantidade na nominativa. E as escolas deportivas é unha entidade, as escolas deportivas Vocation Vedra, que se van a fusionar, van a recibir 10.000 euros do Concello de Vedra e 10.000 euros do Concello de Vocation, pois, para todas as actividades que están facendo. E despois, con respecto ao apartado de gastos, teño aquí anotado o Conxuga, é unha cantidade que nos pasou a interventora de Vedra. Nos traballos técnicos recóllense as partidas correspondentes ao servicio de asesoría urbanística que paga o Concello e algunha cantidade máis que poida ser destinada pois a aquelas cuestións que xurdan da elaboración ou da redacción do Plan Xeral de Ordenación Municipal. E en canto quedosme aquí atrás, pero mantenimento de vías, hai dúas partidas, unha de 5.000 e outra de 15.000. A de 15.000 vai a ser para o reforzo do desbroce, como xa se fixo no ano 2023, e a de 5.000 pois para pequenos gastos de mantemento, como poden ser bacheos, que incluso esta semana vamos a facer un deles. O orzamento é un documento vivo. O Concello de Boqueixón pois dispón de remanente
para acometer pois aquelas inversións que poden xurdir ao longo do ano, é dicir, aquí falamos de que o 40% do orzamento está dedicado a inversións, pero a final do ano 24 ese porcentaxe vai a ser moito maior, porque hai unha serie de subvencións que están pendentes de solicitar por parte deste equipo de goberno que unha vez que sean concedidas ou as que sean concedidas terán que ser cofinanciadas polo Concello e nos permitirán acometer máis inversións das que van aquí. Entonces, insisto, vai a ser un ano de moita inversión para vocation e un ano de mellora na prestación de servicios. Gracias, señor Iglesias. Si quero un segundo turno de réplica, ten a palabra o señor Iris Castro. Ben, grazas polas puntualizacións con respecto aos traballos técnicos, por tanto, precisou que esos 50.000 euros, o ano pasado foron 40.000 euros, entre esos 50.000 euros está algo diso para a redacción do novo Plan Xeral de Ordenación Municipal, que é o que entendimos agora mesmo coa puntualización. Por lo tanto, é algo positivo. Pero bueno, é algo positivo para que se faga, pero realmente damos 2 veces feito e tumbado por certas causas, non? Entón, a ver se vai dunha vez. En canto ao cadro de inversións que dicía vostede, actualmente constan 3. As 3 inversións, 2 son de POS e unha son do Plan DUS. Por lo tanto, o Concello, segundo consta no cadro, os fondos propios para estes plans son 0. Entendo que para o DUS pon algo, pero non consta no cadro. Xa foi o ano pasado. Entón, este ano non pon nada, por lo tanto, as inversións que se fan no noso Concello son subvencións doutras administracións que recibimos nós, doutras administracións que se dan o paradoxo que son doutro sitio, non? Por lo tanto, benvidas sexan, pero este orzamento que temos aquí no noso Concello faise e incrementase basicamente, fundamentalmente co plan DUS, que é un plan de fondos Next Generation e con fondos POS. Gracias, señor Eiris. Vamos a Iglesias, que encadir máis. Non ten nada que encadir, por lo tanto, procedemos a votación deste punto. Punto número 2, orzamento xeral, votos a favor deste punto, 8 votos en contra, ningún, abstencións, 3 abstencións, 8 votos a favor e 3 abstencións. Pasamos, polo tanto, ao punto número 3 da orden do día, subvencións a entidades locais asinantes do Pacto dos Alcaldes para o Clima e a Enerxía Sustentable FEDER 2014-2020 e aprobación do primeiro informe de seguimento do PACES, Plan de Acción para o Clima e Enerxía Sostenible. Os antecedentes figuran xa no expediente que teñen todos os membros da corporación, no DOGA número 93 do xoves 14 de marzo de maio de 2020, publicouse a orden 5 de maio de 2020, pola que se establecen as bases reguladoras para a concesión das axudas ás entidades locais asinantes do Pacto dos Alcaldes para o Clima e Enerxía Sustentable cofinanciadas polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional con cargo ao Programa Operativo FEDER Galicia 2014-2020 e se procede a súa convocatoria en réxime de concorrencia non competitiva para o ano 2020. O 12/6 de 2020, esta entidade local solicitou á Xunta de Galicia unha axuda que foi subvencionada con un total de 4.000 euros e, polo tanto, este programa PACES foi aprobado pola Corporación Municipal o 25/11 de 2020 e posteriormente registrado no sitio web da Oficina do Pacto Europeo da Unión Europea. O 27/11 de 2020 aprobouse a conta justificativa da subvención, o 30/11 de 2020 remitiuse por registro de entrada na sede electrónica da Xunta de Galicia a xustificación
da subvención e, polo tanto, que traemos a este pleno a proposta de resolución que é primeiro aprobar o primeiro informe de seguimento do Plan de Acción para o Clima e a Enerxía Sostible do Concello de Boqueixón, un primeiro informe de seguimento que forma parte do expediente e teñen acceso todos os membros da corporación. O segundo punto da proposta de acordo é publicar no sitio web da oficina do Pacto da Unión Europea segundo os procedimentos establecidos pola propia oficina e no tabuleiro da sede electrónica e na página do Concello de Boqueixón. E terceiro, dar traslado deste acordo ao Departamento de Secretaría e Intervención. Para o debate deste punto ten a palabra o señor Iris Castro. Ben, moitas grazas. Ben, con respecto a este punto, vou facer un breve resumen introductorio e xa trato directamente o punto. Estas subvencións son para a elaboración dos plans de acción para o clima e a enerxía sustentable, os denominados PACES, que están destinadas ás entidades locais. Os concellos comprométense a ter realizados ditos plans no prazo máximo de 2 anos dende a data da súa adhesión da entidade de cada concello ao pacto dos alcaldes. Boqueixón fixo no pleno do ano 20. O financiamento máximo para un concello de entre 2.001 e 5.000 habitantes era de 4.000 euros, que foi o que se lle subvencionou ao noso concello. A entidade responsable, por tanto, comprométese á elaboración cada 2 anos dun informe de seguimento sobre a implantación deste plan, do plan PACES. Por tanto, se non eran nas contas, os 2 anos cumplíronse en novembro do ano 22. Estamos no ano 24. O 28 de agosto do ano 2020 notifícase a concesión da axuda por 4.000 euros. En novembro do ano 20 apróbase no pleno o plan PACES cun horizonte temporal que se establece no ano 2030. Ben, iso era para poñernos un pouco en situación de que imos un pouquiño de retraso, porque o plan PACES ten que presentarse este informe cada 2 anos. Se o informe se aproba, se este plan se aproba no ano 20, se non erro, no ano 22 se vai presentar este informe, a finais dese ano. Estamos, como xa digo, en xaneiro do 24. Ben, con respecto a este primeiro informe de seguimento do plan PACES do Concello de Boqueixón, que se fai en xaneiro deste ano, os obxectivos fundamentais son a reducción do 40% das emisións de gases de efecto invernadoiro no ano 2030, o aumento da eficiencia enerxética e o incremento das enerxías procedentes de fontes renovables nun 27%. Por tanto, o compromiso de consumo enerxético de fontes renovables e a reducción de consumos enerxéticos nas instalacións municipais. Despois, como puntos a salientar deste informe, nos di que a evolución das precipitacións dentro do ano 2006 ao 2023 dice que o 2023 obtivo o valor máximo de precipitacións e que a temperatura media anual aumenta progresivamente máis de 1 grado centígrado cada ano. E a situación climática futura prevese máis extrema e severa que a de comezos do século XXI. Por tanto, hai que ter en conta estes 3 puntos. Segue dicindo no propio informe que no Concello non se dispón de produción enerxética propia para o consumo das instalacións municipais. En Bargantes, en concellos próximos, como Silleda, Lalín e Vila de Cruces, existe produción eléctrica que procede de fontes renovables, tanto a enerxía eólica como a enerxía hidroeléctrica. A título particular, identifican este plan, este informe, identifica iniciativas para a produción local de electricidade para autoconsumo, como, por exemplo, Santos. As actuacións que se propoñen no ámbito municipal son 15. Son 15 que non as vou ler todas, e xa pasamos ao tema de conclusións deste informe, que o que ven a dicir como resumo é isto. O consumo de enerxía reduciuse dende o 2017 ata o 2022, que é cando se ten en conta este informe, dende o 2017 ata o 2022, un 0,7%.
é dicir, case nada. E as emisións de gases un 0,16% respecto, xa digo, ao ano 2017. Fálanos nas conclusións que temos que centrar o obxectivo no sector do transporte. E tamén nos di que o grau de cumprimento da execución das accións establecidas no PACES ata o ano 2020-2022 sitúase en valores reducidos. Fala tamén da implantación necesaria de novas iniciativas municipais en sectores tales como o sector residencial, sector de transporte e sector servizos. Tamén segue dicindo que as medidas de concienciación precisan dun maior pulo no seu desenvolvemento, así como o desenvolvemento das iniciativas que favorezan o abandono da mobilidade individual en vehículo particular por unha mobilidade en transporte colectivo. A medio prazo serán máis frecuentes os episodios de seca prolongada que porán en situación de ameaza o abastecemento da poboación. Neste senso, o coñecemento da situación actual e do estado das instalacións de abastecemento, as perdas na rede, etc., considerase recomendable. Estas son as conclusións deste informe que eu considero que, a pesar de chegar un poquinho tarde, son positivas para ter en conta. Cales son as propostas que fai Veciños de Boqueixón para que se teñan en consideración, se teñan ben neste senso? Melloras no illamento das fachadas, tanto da Casa do Concello como dos locais sociais e outros municipais, para mellorar así a eficiencia enerxética. A instalación de paneis solares, a actualización do parque municipal de vehículos convencionais a vehículos sustentables, progresivamente, adquirindo vehículos híbridos ou vehículos eléctricos en función das necesidades existentes. Por exemplo, houve unha axuda da Deputación para un vehículo para os servicios sociais municipais, pois pódese plantexar comezar por ese punto. Outro vehículo que se pode usar moito é o vehículo de obras e outro de protección civil, por eso dicía o do gasto, o aumento do gasto en combustible. Se se trae un coche que non gaste combustible, pois o mellor baixamos o gasto aí, e iso pode invertirse noutros puntos e non hai tanta contaminación. Na nosa moción conxunta de transporte público, que logo falarei sobre ese tema, pois falase de potenciar o transporte público en detrimento do transporte particular, en definitiva para cumprir con este plan, entre outras cousas. E outro punto que propoñemos é a auditoría externa da rede de abastecemento para ver a situación real e actual de como está, para poder actuar sobre ela. O noso voto neste punto vai a ser positivo, pero coas propostas que poden ser tidas en consideración pola súa parte. Gracias, señor Iscas. Por palabra para continuar o debate deste punto, señor Iglesias, portavoz do Grupo Popular. Moi ben. Pois, como xa o señor alcalde e o profesor de Veciños Iván xa fixeron unha introducción detallada do proceso do expediente PACES, non me vou a estender moito máis. Sí que, lóxicamente, lemos as conclusións e chamounos a atención o escaso cumprimento de execución das accións establecidas no PACES a día de hoxe, pero, claro, non podemos estar de acordo ao 100% no que di este documento, ainda que vamos a aprobar e vamos a votar a favor, por suposto, xa que no último ano e no vindeiro ano vanse a tomar medidas, ou estánse tomando medidas por parte do equipo de goberno para a reducción de emisións. Recentemente acabase de cambiar a luminaria do campo de fútbol do Forte e dos pabellóns polideportivos do Forte e de Lestedo para dotalos de luminaria LED. Como xa vimos no punto de orzamentos, tamén se vai a cambiar todas as luminarias LED do Concello. Isto realmente, si isto se tivese en conta, ou si isto estivese feito, ou si este informe se fixase dentro dun ano, pois estaríamos nunha situación moi distinta e a reducción de emisións e o consumo de enerxía pois sería moito máis grande. Polo tanto, sí
seguimos traballando para acadar os obxectivos, para acadar estes obxectivos de emisión de reducción de emisión de reducción de emisións. Tamén o proxecto de sendas que temos, esperemos que incluya positivamente nesto, e acollemos de bo grado todas as aportacións que fixo veciños para tratar de paliar todos os aspectos contaminantes da administración, que son boas ideas, pero faltanos o máis importante, que é a financiación. Entonces, tamén traballaremos nese sentido e poder seguir dando pasos para contribuir con o noso grande área á conservación do planeta. Gracias, señor Iglesias. Podemos, por tanto, a votación deste punto do orden do día, o punto número 3, votos a favor. Apróbase por unanimidade. Pasamos, por lo tanto, ao punto número 4, Plan Provincial de Cooperación, Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, que se somete a aprobación da solicitude de participación neste plan. Por tanto, proposta de acordo, primeiro aprobar participar no Plan Provincial de Cooperación das Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, POS Plus 2024, da Diputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, solicitar a aplicación da achega solicitar a aplicación da achega provincial 2024 e achega provincial 2023. Isto sería financiamento de gastos correntes que se devengan no exercicio 2023 por a parte que nos corresponde para gasto corrente da Diputación, e o que solicitamos sería un total de 220.522,90 No apartado B, que é o financiamento de investimentos, plantéxanse dous proxectos de investimento que mellora un proxecto denominado Mellora Viaria en Pumares, Segude e outros, un proxecto de 141.017 euros con 76 céntimos, e tamén a reparación integral de todos os parques infantis do Concello de Boqueixón con dotado con 30.000 euros. Total serían 171.017,76 euros na achega provincial 2023 e na achega 2024 un total coa achega 24 e achega 23 tanto o gasto corrente 220.000 como a achega 2023 371.000 supón un total de 391.540,66 euros. E segundo, aprobar o plan complementario do ano 2024, no que se incluyen os investimentos financieramente sostibles e que a continuación se indican, e aprobar os correspondentes proxectos e planes de prescripcións técnicas. Son os proxectos de saneamento, núcleo de Frenza e outros, valorado 140.360,28, saneamento do núcleo de Arrillero Pequeno e outros, 221.171,25 euros, e mellora do camiño do Borgo Lamas e outros de 32.168,22, total 410.699,73. Os datos concretos de cada un dos proxectos xa foi trasladado todos os membros da corporación. Por tanto, acordar tamén no punto terceiro declarar que o Concello de Boqueixón ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten resolto todo relacionado coas concesións e autorizacións administrativas legalmente sexan necesarias, comprometerse, cuarto, comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal 2024 os fondos necesarios para facer fronte á achega municipal dos investimentos e incluir no POS 2024 basas e houbera, solicitar a Diputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da concentración e execución das obras ou administracións incluídas neste plan. E sexto, declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ninguna outra subvención de outras administracións públicas para o financiamento da
as actuacións incluídas neste plan de obras. Sétimo, autoriza a Diputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria de Tesorería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está ao corrente nas súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social. E o octavo, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión do presente acorde correspondentes a este expediente. Para o debate deste punto ten a palabra o señor Iris Castro. Ben, antes de comezar con este punto cuarto, quixera facer unha puntualización con respecto ao punto 3, con respecto ao PARRE, porque non tiven un turno de contrarréplica. Con respecto ás conclusións, dicía o señor Iglesias que neste ano 23, no pasado 23 e no 24 se van a facer novas puntualizacións e novas cousas, non? O que sucede é que este informe é de data 2022, por lo tanto temos que circunscribirnos ás conclusións do 2017 ata 2022. Non? Con respecto ás propostas feitas por nós, entendo que son boas pola súa parte, pero a financiación conseguese pouquinho a pouco como todo nesta vida. Non? O que hai que ter é iniciativa e, por lo tanto, se recolle esas propostas. Vaya concluindo sobre o debate, por tanto, un minuto de gracia, pero estamos no punto. Sí, simplemente hai que plantexalas e solicitar a financiación para elas. Non? Ben, con respecto a este punto 4, xa les digo que van a ter o noso voto favorable neste punto. Por qué? Pois porque, a pesares de que o aglomerado neste plan POS non é moito, das 20 actuacións da mellora do viario en Pumares e outros por importe de 141.017,76 euros, das 20 actuacións, só 3 delas falan de aglomerado en Quente, se fan con aglomerado en Quente. Ben, iso por unha parte é un aspecto non moi positivo, pero por outra parte teñen en consideración as propostas, algunhas delas que damos feito en moitos plenos, como actuacións noutros puntos que non sexan só pistas, non? De parques infantís, actúase sobre un feixe deles, en concreto sobre 9, por importe de 30.000 euros, e despois nos complementarios teñense en conta a parte de reparacións de 6 vías, teñense en conta actuacións de saneamento fundamentais no noso concello en distintos puntos: Ardilleiro Pequeno, Xiadás, Casal, Villa da Paz, Zarramacedo, Frenza e o núcleo da Agra. Quedan outras partes aínda sin saneamento, pero é un paso, non? Por lo tanto, é por iso que o noso voto vai ser afirmativo, vai ser positivo neste cuarto punto do POS da Deputación. En este primeiro turno nada máis. Gracias, señor Iris Castro. Para continuar co debate ten a palabra o señor Iglesias Gómez. Pois pouco máis que engadir, xa están os proxectos nas mans de todos os membros da corporación. Este equipo de goberno, pois, seguindo a liña dos últimos anos, incluye no POS da Deputación pois aquelas necesidades que se van detectando na supervisión que se fai das infraestructuras de Boqueixón. Tamén se incluyen as peticións que nos fan algúns veciños ou algunhas entidades. Na medida do posible hai que facer un reparto pois equilibrado e, como ben dixo o señor Iris, neste ano pois incluyense a mellora renovación de parques infantis, concretamente de todos os que non se fixo actuación nos últimos anos, xa que se cubriron os parques infantis das escolas militares de Campo Rapaos e de Estedo. Está facendo un novo parque infantil na Praza da Feira de Estedo e agora con esta actuación pues, vanse a renovar todos os parques, quedarán renovados todos os parques infantiles do Concello. Por outra parte, pues, este equipo de goberno ten valorado, ten feitas as valoracións de todos os saneamentos pendentes e esperemos pois, ir buscando financiación para ir dando solución a esas aldeas e esos núcleos que están aínda sen saneamento. Gracias, señor Iglesias Gómez. Temos un turno de palabra ao señor Iris Castro.
ve como o señor Iglesias como se quere financiación se estén para o que se propón. Entón, Sí, pero non dá para todo. Claro, pero hai que, digamos, por eso é importante racionalizar e pensar en que máis necesario facer, non? Votamos, como se dixen antes, favorablemente este punto porque teñense en conta aportacións nosas e non só se adica o investimento, eses 171.000 euros non só a pistas, senón tamén a rede de saneamento que é básica en un servizo público esencial no noso concello. Moitas gracias, señor Iris, por termos, por tanto, a votación deste punto. Votamos o 24, votos a favor, 11 votos, aprobase por unanimidade os 2024. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é o punto número 5, un punto denominado comúnmente por os 2024 adicional para gastos sociais extraordinarios no exercicio 2024, a aprobación da solicitud de participación no plan que denominamos plan ou social. A proposta de acordo de participar no plan provincial de cooperación das obras e servicios para o financiamento dos gastos sociais extraordinarios. Incorporamos a esta solicitude a ampliación do servicio de axuda a domicilio en todas as súas modalidades e calquera outra de análoga natureza que se preste nos domicilios de cada persoa, como rehabilitación, peluquería, podoloxía, comedor sobre rodas, etc. O importe non pode ser destinado a cubrir a achega municipal no plan de financiamento dos servicios sociais municipais do OPS e, excepcionalmente, o importe poderá destinarse a cubrir a parte de achega municipal ao servicio de axuda a domicilio na modalidade de dependencia, incluindo aquelas correspondentes a horas xa concedidas. Este apartado leva un investimento de 52.221 euros con 4 céntimos e outra partida dotada con 8.331 euros e o apartado F, que son outras medidas sociais de carácter extraordinario que os servicios sociais das entidades locais consideren imprescindibles e urgentes para atender as persoas especialmente vulnerables e sexan tamén debidamente xustificadas. E, polo tanto, a parte de gastos correntes son 60.522 e tamén se incorpora unha partida de 2.454 para a adquisición de equipamento para o desenvolvemento dos programas de servicios sociais e de traballo dos equipos técnicos de servicios sociais municipais. O total de gasto extraordinario que solicitamos é un total de 63.009 euros con 54 céntimos. O segundo punto da proposta de acordo é facultar expresamente a alcaldía para todo o relacionado coa tramitación e xestión do presente acordo e correspondente expediente. Para o debate deste punto ten a palabra o señor Iris Casas. Ben, con respecto a este punto número 5, que é o POS máis 2024, adicional un barra 2024 para gastos sociais extraordinarios deste ano 2024, compre recordar que este é un programa de deputación que se creou a raíz da etapa COVID. Neste punto, o informe técnico consta dota de financiación a 3 puntos: o epígrafe C, o epígrafe F e o epígrafe J. O epígrafe C, ampliar o SAF coa modalidade de dependencia que financiar unha parte desta por importe de 52.221,04 euros, a F por importe de 8.331 euros en gastos de desplazamento do programa de prevención da dependencia que se fai no local social de Vigo e o uso da aplicación informática Cibersat. Isto fai un total de 60.552,04 euros e despois o epígrafe J, que é o equipamento para os programas sociais do noso concello para a adquisición dun ordenador portátil para os servizos sociais municipais, por importe de 2.454,10 euros. Un total, polo tanto, de 63.000, un poquinho máis de 63.000 euros. O noso voto neste punto, evidentemente, non pode ser outro máis que o voto positivo.
Gracias, señor Iris. Durante o debate ten a palabra o señor Iris Gómez. Pois pola nosa parte tamén vamos a votar favorablemente e isto é os gastos que se incluyen neste PON social pois veñen de alguma maneira moi justificados polos servicios sociais do Concello e entendemos que a parte política pois, non se debe meter dada o dedicado destes temas e claro que os servicios sociais son os que mellor coñecen as necesidades pois nin siquiera vamos a entrar en debate, é dicir, aprobamos o que nos propón os servicios sociais e damos por ben. Sí, ten a palabra o señor secretario. Hai un error en el apartado primero da proposta de acordo al final de todo. Total solicitado excepcional 2023 hai un cero de más. Puximos 630.000 euros. Son 63.000. Xa, aquí depende da posta. Está un punto mal colocado. Pagamos esa. Cantos máis cantos millóns. Moi ben, pois nada, votamos este punto que parece que se aprobou por unanimidade, votos a favor, 11 votos, aprobado o POS social por unanimidade de todos os membros da corporación. Pasamos, por lo tanto, ao punto número 6 do orden do día, que é contrato de concesión do uso privativo do dominio público, regulamento interno do uso do tanatorio municipal, modificación do anexo 1, que é a actualización das tarifas dos servicios prestados no tanatorio municipal. A proposta de acordo, como teñen todos os membros da corporación, é primeiro aprobar os precios das tarifas dos servicios prestados no tanatorio municipal de acordo coa proposta presentada pola empresa funeraria Casablanca SL, concesionaria do uso privativo do dominio público para a explotación do tanatorio velatorio municipal situado no baixo do local social de Campo Garbado. As tarifas correspondentes ao ano 2024 serán as seguintes: o uso da sala velatorio 24 horas, 545 euros, horas a partir das 24 horas, a maiores serían 10 euros por hora, ou en sala de preparación 120 euros, servicio de neveira 10 euros hora e personal de asistencia ao tanatorio 160 euros por hora. Segundo, notificar esta acordo a empresa concesionaria do servicio que deberá expoñer o regulamento e as tarifas en lugar visible para o coñecemento de todos os usuarios e terceiro, expoñer o público no tabuleiro da sede da página web do Concello, documento completo aprobado nesta sesión plenaria. Para o debate deste punto ten a palabra os señoristas. Ben, con respecto a este punto, sí que xa non van ter o noso voto positivo, unha porque non entendemos, sí que entendemos porque teñen a potestade de modificar o anexo 1, ¿no? Que son as tarifas dos servizos prestados no tanatorio municipal, pero na documentación que se nos dá non nos consta as tarifas previas para ver cal é, digamos, a diferenza entre uns prezos e outros, ¿no? Agora sabemos que os prezos que se proponen son estes que constan aquí, que se traen hoxe a esta sesión plenaria de hoxe, pero non podo ter acceso, non sei cales eran os custos presos, ¿no? Isto por un lado, e por outro lado, na cláusula segunda dice que o prezo do contrato coa concesionaria fixouse en 3.200 euros, que será revisado anualmente en proporción ás variacións do IPC durante o ano previo, é dicir, este ano, segundo os datos do INE. Non sei se teñen pensado a axustalo este ano tamén este prezo, digamos, este importe que se nos ingresa a todos os veciños e veciñas de Boqueixo. Por lo tanto, dice tamén no informe que o concesionario terá liberdade para o establecemento dos prezos das actividades que presta. Por a nosa parte, consideramos que estes prezos son bastante elevados e, por tanto, o noso voto vai a ser negativo. Moitas gracias, señor Iscas. Para continuar con o debate, ten a palabra o señor Iris Gómez. Moi ben, estou buscando aquí a documentación que di que vostede non atopa, porque tampouco imprimín, só teño a proposta. Hai unhas
solicitude por parte de la empresa concesionaria na que se pide, na que se solicita esa actualización de precios. Entendo que é unha solicitude de actualización de precios en base ao IPC tamén. Sí. O que teño datos é do ano 2017 que costaba nese ano o uso da sala velatorio 480 euros, o resto era similar a isto, salvo o de persoal que era de 140 euros. Non sei se actualizou posteriormente a esa data. O último dato que teño é do ano 2017. Que é o último ano. Pero tengo que ver que non é todo un ano máis. Non tedes todos os anos a actualización. Todos os anos non. Pero alguno máis cercano de actualizado. Sí. Bueno, en Toda todo caso, esta proposta que solicita a empresa e o que, bueno, procedemos a votación. Levantado o debate, procedemos, por tanto, a votación deste punto do orden do día. Votos a favor, votos en contra, votos en contra. Moi ben, pasamos ao punto. Seguinte punto orden do día, número 7, modificación do anexo a tarifas da ordenanza para actualizar o importe das tasas e coa tasa de variación do 3,1 o índice de precios ao consumo xeral entre decembro do 2022 e decembro do 2023. Proposta de acordo aprobar inicialmente a modificación do anexo de tarifas da ordenanza reguladora da tasa para actualizar o importe das tasas coa variación do 3,1% do índice de precios ao consumo xeral entre decembro do 22 e decembro do 23, segundo expoñer ao público durante o prazo de 30 días hábiles mediante a publicación de anuncios no tabuleiro de editos do Concello na súa sede electrónica no boletín oficial da provincia para os efectos de presentarse alegacións e reclamacións que se estimen oportunas polos interesados. No caso de que non presentarse, entenderase definitivamente adoptado o acordo ata provisional sen necesidade dun novo acordo plenario. Terceiro, publicar unha vez elevado a definitivo acordo no boletín oficial da provincia xunto co texto íntegro da ordenanza coa modificación sen que poden entrar en vigor ata que se levase a cabo dita publicación. E cuarto, a ordenanza entrará en vigor o día seguinte a publicación no boletín oficial da provincia, permaneciendo vigentes tanto non se acorde a súa modificación ou derogación expresa. Axúntase tamén na documentación e ordenanza fiscal reguladora das tasas por actividades e servicios relacionados coa higiene urbana. Para o debate deste punto ten a palabra o señor Iscas. En respecto ao punto 7, que é basicamente a taxa do lixo, para que nos entendamos todos, é unha modificación do anexo deste e a
é a actualización con respecto ao IPC do 3,1% desde decembro do 22 a decembro do 23. Ben, a miña dúda é que non entendo ben que fai a bonificación do 10% na taxa do lixo que se xa se modificou, ou xa se, digamos, modificou esta ordenanza hai uns anos con esta modificación, con esta actualización en función ao IPC. A última actualización desta taxa que se fixo en función ao IPC foi no ano 2011. Se dentro do ano 2011 non se actualiza ao IPC, ese ano fora moi pouco, este ano supón un 3,1% sobre a taxa. Por lo tanto, varias dúbidas. Se non se actualizou en 13 anos, se non erro mal, porque se fai agora, se as finanzas están tan ben, non se entende que isto evidentemente vai a repercutir, non? Nos veciños e veciñas do noso concello incrementando as súas taxas, iso é o que entendo eu, non? Entendemos todos, non? En función do IPC, pois esas taxas suben, por tanto, aumenta ese coste do servizo por veciño, non? Por casa, non? Cal é ese cambio, non? Dende 2011 ata hoxe, é dicir, 13 anos máis tarde, estamos no 2024, a actualización. E así podemos falar despois do resto de taxas. Que previsión de ingresos ten con respecto a esta taxa co aumento do 3,1%? Moitas gracias, señor Iris. Ten a palabra o portavoz do Grupo Municipal do Partido Popular, señor Iglesias. Bueno, esta actualización do precio tanto do saneamento como da recollida de basuras como do abastecimento, que son os puntos que vimos a tratar a continuación, como ben dixo a señora Iris, non se actualiza desde o ano 2011, é dicir, fai 13 anos que non se actualizan os precios da recollida do lixo e como ben sabe vostede, pois a actualización en base ao IPC aplícase a moitas máis cousas na vida que a recollida do lixo, aos alugueiros e a outras cousas, non? Entonces, creo que despois deste período tan longo no que non se tocou o recibo do lixo, pois procede a actualizalo para un servicio que é económicamente deficitario para o Concello, é dicir, o que se recauda en recollida non chega para o que costa recoller e tratar ese lixo. Tan solo se aplica o IPC do último ano, ni siquiera se fai unha actualización do IPC acumulado dos últimos anos, o caso que había un incremento de precio moito máis alto. Entón, o que se trata é de que isto repercuta nos veciños pois, o mínimo posible. Non creo que non chega nin a 2 euros a subida na tasa do lixo, o sea que sería unha actualización do precio pois, en base a un indicador que se aplica a moitos máis eidos da nosa economía. Gracias. Non sei se ten algo máis que añadir. Básicamente xa mo acaba de reflectir o señor Iglesias agora, que vai a supoñer 2 euros máis, entendo que non é o mesmo unha casa que un negocio, evidentemente cambia. Pero, bueno, creemos que na situación actual de crise, no PP de España falase de crise, pero, sin embargo, aquí non. Entonces, na situación actual de crise para uns e non para outros, creemos que unha subida, porque isto repercute no coste, non? E, evidentemente, o IPC pues, afecta a todo, pero que afecte a todo non implica que se teña que facer tamén aquí, a nivel municipal. Por lo tanto, o noso voto, evidentemente, como se dixen antes, vai a ser negativo neste senso. Non entendemos o porqué, despois de 13 anos, se fai este cambio, xa dixen antes, coas arcas, según din vostedes, tan ben. Non sei se quere facer unha aclaración máis, señor Iglesias. Bueno, en todo caso, a mí se me gustaría facer unha aclaración, porque creo que convén non facer demasiada demagoxia con este tipo de cuestións. O servicio de lixo en Moquexón leva 13 anos blindado e conxelado, 13 anos, donde non se fixo ninguna actualización,
e todos os concellos, e iso verá vostede como nos situamos nun dos concellos da comarca que máis barato vai ter o seu recibo do lixo, con bastante diferencia con respecto a outros concellos, porque a maioría dos concellos están actualizando o IPC, como decía o señor Iglesias, acumulado, que en moitísimos casos supera o 25 ou 20% de subida. Por lo tanto, creo que temos que ser razonablemente conscientes na situación na que estamos, e isto, pues, ao fin e ao cabo, non deixe de ser unha actualización coa subida dos precios, sobre todo vinculados a este servicio que costes de gasoil, costes de personal, etc. E, polo tanto, creo que vamos a seguir estando moi por debaixo da media no coste do recibo do lixo. Pasamos á votación deste punto. Votos a favor. 8 votos a favor, votos en contra, 3 votos en contra. Moi ben, pois pasamos ao seguinte punto da orden do día, que é tamén a actualización ao IPC do abastecemento da agua, proposta de acordo, aprobar inicialmente a modificación do artigo número 5 da ordenanza reguladora da tasa para actualizar o importe das tasas coa tasa de variación do 3,1% do índice de precios ao consumo xeral entre decembro do 22 e decembro do 23, segundo expoñer o curso durante o prazo de 30 días hábiles mediante a publicación de anuncios no tabuleiro de ditos do Concello e na sede electrónica no boletín oficial da provincia para os efectos de presentar alegacións e reclamacións que se estimen oportunas polos interesados. Terceiro, publicar unha vez elevados a definitivo o acordo no boletín oficial da provincia. Cuarto, a ordenanza entrará en vigor ao día seguinte da súa publicación no boletín oficial da provincia, permanecendo vixente en tanto non se acorde a súa modificación, derogación expresa. Para o debate deste punto ten a palabra o señor Eiris Castro. Ben, por respecto a este punto 8, que trata sobre a taxa do abastecemento de auga, por lo tanto, a actualización desta co IPC do 3,1% que do ano 23. Esta taxa modificouse por última vez no ano 2014, bueno, 3 anos máis tarde, que a do lixo. No ano 2014 implementouse en función do IPC un 0,10%. E dende entón aplícase esta mesma taxa. Entón, unha pregunta que lanzo ao aire, que non é ningún tipo de demagoxia, ningún tipo de crítica, simplemente é obrigatorio proceder coa actualización das taxas co IPC, sí ou non? Porque se é obrigatorio, porque non se fixo, e se non é obrigatorio, porque se fai. A cuestión non é que se faga, non é demagoxia ninguna, evidentemente todos hai dos impostos, pero o PP de España pide unha reducción de impostos. Entón non se entende moito isto, non? O PP nun sitio pide unha reducción de impostos porque non está no goberno e cando está no goberno subios. Entón, isto non ten moita lógica. Entón, a cuestión para estes 3 últimos puntos que se poderían votar simultaneamente porque tratan sobre o mesmo, 7, 8, 9, é obrigatorio proceder coa actualización das taxas ao IPC anualmente, sí ou non? Se é sí, fíxose mal estes últimos anos, e se non, porque se fai agora, tendo tan bo remanente, non temos deudas, pero aínda así preveemos que vamos ter máis gasto e que estamos nunha época de crise. Entón, como di o PP, a nivel nacional non hai que incrementar os impostos, non hai que baixalos, pero que estamos incrementando, non? Entón, iso non é unha paradoxa, non é ningún tipo de crítica, senón que é a realidade do que está pasando. É dicir, no Concello, o PP municipal, que é o que, digamos, goberna en Boqueixón, di que agora é importante incrementar esas taxas en función ao IPC, cando non se fixo dende fai moitos anos. O noso voto neste punto 8, como no punto 9, vai a ser negativo. Señor Iris Castro, ten a palabra o señor Iris Castro. Bueno, pois estamos un punto no punto anterior, tamén no seguinte. Este equipo de goberno non dixo en ningún momento que a situación económica
tiñan remanentes para poder facer para poder acometer inversións. Non sei o que di o goberno o Partido Popular de España con respecto á subida de impostos. Nós estamos aquí para xestionar o Concello de Boqueixón. Temos un servicio de recollida de lixo deficitario, un servicio de abastecemento de auga deficitario, un servicio de sumidoiros deficitario, unha escola infantil municipal deficitaria, un servicio de axuda a domicilio deficitario. Evidentemente, nós non estamos aquí, ninguna administración está para ganar diñeiro, nin para ter resultados económicos positivos. Estamos para dar servicios. E os servicios, pois, teñen un coste. Evidentemente, non podemos estar toda a vida cobrando o mesmo precio polos servicios cando o coste dos servicios vai incrementando ano tras ano. Non sei se vostedes queren que actualicemos o IPC dos últimos 10 ou 12 anos de todas estas taxas, porque din vostedes que se estivo facendo mal porque se fixo mal, pois non sei se a súa proposta é que incrementemos o IPC acumulado. Entón teríamos que subir o 20% os recibos. O que si parece lógico é que se actualicen os precios conforme a subida da vida, porque senón pois a situación sí que vai a ser insostible ou vai a ser complicada. En todos os ámbitos da vida estamos acostumbrados a pagar os servicios que nos prestan e coa administración pois ten que ser o mismo. E non estamos falando dun incremento nin do 10, nin do 15%, nin vai a mermar a economía dos veciños de Boqueixón esta actualización de precios. De momento nada máis. Moitas gracias, señor Iglesias. Unha asociación máis. Señor Iris Castro. Ben, como digo, señor Iglesias, todos os servizos son deficitarios, non? O servizo de lixo, servizo de abastecemento, servizo de saneamento, servizo de... e outros, non? Entón, a miña dúbida é, nos concellos da nosa contorna tamén son. É dicir, porque entón habrá que mancomunar servizos con outros concellos, buscar alternativas que non impliquen que lle toquemos o bolsillo aos veciños e veciñas do noso concello, porque o concello non está para ganar, o concello está para digamos, resolver problemas, non creados, porque se eu digo a un veciño que xa está pasando mal, que ten que pagar un pouquinho máis, entón pasa máis mal, non? Eu entendo todo o que di perfectamente, que os servizos hai que pagalos aos proveedores, etc. Non? Pero entonces, en vez de 100.000 euros para pistas, pois 100.000 euros para isto. Entón, as prioridades non se pode ter todo. Ter pistas, polas cales non pasa xente, botar grava nunha pista de monte, pois ao mellor non hai que botar grava nunha pista de monte. E hai que adicar esa grava para outras cousas. Pois, o que se inviste nesa grava, dedicarlo para conciliación no noso concello. E o mellor hai que dicirle aos nosos veciños e veciñas, poñelo na xanela e dicirles, pois mire, vamos a incrementarlle as taxas en función ao IPC, ao 3,1%, non? A taxa do saneamento, do abastecemento, antes era esta e agora vai ser esta. Que creen que van a dicir? Eu digo só a percepción desde veciño e desde representante, non? Dicir que eu entendo que os servizos hai que pagalos, pero houve que pagalos sempre. Entón, fíxose mal con Gacio, con Manolo, con San Juan, etc. Porque isto non se cambiou, por exemplo, a taxa de lixo non se modificou, non se actualizou o IPC dende o 2011. E non é demagoxia ninguna. A taxa de abastecemento dende o 2014 e a taxa de sumidoiros dende o 2017. Bueno, isto xa, cada taxa é un pouquinho antes, non? Pero, claro, ao mellor hai que poñer, en vez de na xanela poñer fotos, pois habrá que poñer letra e dicir, pois as taxas son antes estas e agora estas. Informar a xente, dicir o que pasa, non? Porque, ou dicir a xente, mire, vostede, o servizo de conciliación é este. En Boqueixón cobrase 50 euros, pero que en Touro cobrase 35 euros. E en Vila de Cruces non se cobra nada. Entón, neses sitios, entendo que tamén serán deficitarios, pero para captar xente, terán que poderlo así. En outros sitios é certo que non hai nin saneamento, nin abastecemento, nin nada, pero evidentemente se hai isto, e se ve que é deficitario durante moitos anos,
porque isto non é deficitario dun ano para outro. Entendo que leva sendo deficitario, é dicir, que dá máis perdas que beneficios, non? Pois entendo que moitos anos. Entonces, o que non se entende é ese cambio. Eu non digo demagoxia ninguna, ese cambio de por que en moitos anos non se actualiza co IPC, e agora sí. Que se leva agora? Pois non entendo. Simplemente iso. Bueno, pois eu vou a recoller a súa proposta de non subir, non actualizar o IPC estas 3 tasas e dígame vostede do plan POS que parques infantiles sacamos, que saneamentos de que aldeas os sacamos ou que pistas sacamos. Así de fácil. Pois se verá un turno de réplica. Ben, mire, do plan POS, fíxese vostede que hai 20 actuacións aquí, non? E vostede que diga públicamente dunha parroquia que de aquí teo, non? Pero é que eu non estou aí. Entón, teria que estar aí para decidir eu. Ademais, eu, fíxese vostede, que vostedes mandei un SMS non fai moito tempo dicíndolle xuntámonos para quedar para facer o plan POS. Non nos juntamos, é dicir, eu entendo que o plan POS hai que falalo coa xente, coas parroquias, coas veciños, etc. Pero a oposición tamén habrá que facer caso. Ou é que hai que convocar un pleno infantil para que fagan caso. É dicir, os que formamos parte da oposición, de que somos poucos, somos veciños tamén, non? Entón, cando se lle fai unha proposta de, mire, estamos aquí para botar un cable, para axudar no tema da elaboración do plan POS, non? Para ir pouquinho a pouco sobre isto, pois, podría dicir algunha vía na miña parroquia que non ten sentido, fíxese vostede. Pistas de monte que non ten sentido. En vez de facelo en pistas de monte, pois por que non se fai millor unha pista pola que pasa xente e non unha pista de monte que está ben a terra, porque as pistas de monte están ben a terra. É dicir, e con isto moitas outras cousas, non? É dicir, eu non son quen para sacar o que vostedes plantexan aquí, porque, unha, porque non estou aí, e outra, porque eu non fixen isto, é dicir, non presentei isto. Isto presentouse, que o plan POS sempre se fai a finais do ano, e sempre se presentan os plans casi o último día de que se traiga aquí o POS, en xaneiro deste ano. O plan POS aprobouse en novembro e traese aquí, redáctanse os proxectos sempre no último mes. Tampouco se entende. É dicir, as cousas hai que facelas con un pouco de previsión. Entón, claro, eu entendo que melloraron moito, evidentemente, pero entendo que dedicar para pistas, para grava e esas cousas, pois o mellor dedicalo nestes temas sociais, conciliación e outros temas, transporte público, etc. Que iso non se nota tanto, sí, que pode dar menos votos a curto prazo, sí, pero que a xente o vai ver. Moitas veces cando se sufren as cousas, pero que o vai ver, iso fixo. E o tema das taxas, é o que lle dicía, o tema das taxas non estou dicindo que non o faga, nin que é moito millor que se faga o IPC acumulado, claro, que non é canto que é millor. Simplemente estou dicindo con isto que se dixo que non iban a aumentar os impostos e isto significa un aumento de impostos. A actualización en función do IPC supón un incremento. Pouco, bueno, pero algo sí. Simplemente iso, nada máis. Por lo tanto, por a nosa parte, non se pode dicir unha cousa e facer outra, é dicir, que todo se paga cos impostos de todos e todas, sí, pero hai que, o Concello ten partidas, pois esos, por exemplo, o que dicía o outro día na Comisión Informativa de Contas, os 5.000 euros que hai de previsión de gastos para protocolo e tal, pois o millón non fai falta. 5.000 euros, o millón con 1.000 euros chega. A festa dos maiores de Boqueixón, pois en vez de 12.000 euros, pois habrá que recortar algo. Digo públicamente, habrá que financialo con outras cousas, etc. É dicir, con financiación das empresas do noso Concello, etc. É dicir,
que se quere que un concello non sexa deficitario, porque isto é un servizo público que non é dun día, é un servizo público de ano, de un ano, do cal se benefician todos, non unha parte, todos. É dicir, os sumidoiros, lixo, todas as persoas se benefician destes servizos públicos. Por lo tanto, habrá que reorganizar un pouquinho. E esa foi unha das causas polas cales non votamos favorablemente un orzamento positivo. Xa le digo tamén, positivo. Nunca foi tanto, non? Positivo, sí. Pero que se podían organizar un pouquinho mellor as partidas, probablemente. Se falou coa oposición diso, non? Entón, eu máis non podo facer. O tempo que teño para analizar todo, o tempo que tivemos para ver todo isto, pois este é o tempo que nos deu para, digamos, debullar un pouquinho todos estes puntos, non? Moitas gracias, señora Iris Castro. Como municipal non ten nada que engadir, pero a mí como alcalde responsable desta corporación, pues gustaríame engadir algunhas cousas. Desde logo, sobre todo, porque falamos dun servicio que en Boqueixón o Servicio Municipal de Aguas está sendo un exemplo, non só en Boqueixón, en toda a comarca, en toda a provincia, en toda Galicia. O 100% das vivendas de Boqueixón teñen acceso ao servicio público, o 100%. Non hai ningún concello en Galicia que eu coñezca que poida presumir deste servicio. Estivose blindando e garantizando cobrar o menos posible durante moitísimos anos. Os servicios teñen que ser eficientes e teñen que ser sostibles económicamente e, polo tanto, nós non vamos a caer na trampa que vostede nos plantea que un servicio sexa deficiente eternamente. Polo tanto, estamos practicando unha política seria, responsable. Vainos a situar nos servicios de agua, además de ter acceso ao 100%, e que además de atender nos últimos anos as emerxencias que tiña calquer veciño en canta necesidade de agua, que en menos de 24, 48 horas se quedaban sin agua, se lles daba e se lles incorporaba e se lles abastecía de agua. Por lo tanto, un servicio destas características que vostede, que o seu grupo veña a cuestionar unha actualización do IPC o último ano, cando en todos os concellos, e se non bote un ollo estes días, están actualizando o IPC acumulado, e que vostede cuestione unha actualización do IPC, pois evidentemente eu creo que isto, eu non lle podo aceptar que vostede veña a decir aquí que lle vimos a tocar o bolsillo a xente, sobre todo porque este é un servicio que chega ao 100% do territorio, de media co resto da comarca está por debaixo da media da comarca. O coste deste servicio e, desde logo, nós estamos orgullosos e nós temos a responsabilidade de facer este servicio que sea eficaz e, ao mesmo tempo, que sexa sostible económicamente, e iso é o que vamos a tratar de facer. Más nada, e procedemos á votación deste punto do orden do día. Votos a favor? 8 votos a favor, votos en contra, 3 votos en contra. Pasamos ao seguinte punto da orden do día, que é o punto número 8 de sumidoiros. Perdón, número 9 de sumidoiros, especialmente o mismo que os puntos anteriores, que é, pues, eu casi consideraría de trámite ordinario, porque é unha autorización dos IPCs, aprobar inicialmente a modificación do artigo 5.3 da ordenanza reguladora da tasa para actualizar o importe das tasas, a variación do 3,1% do índice de precios ao consumo xeral de decembro do 22 e decembro do 23, expoñer ao público durante o prazo de 30 días hábiles e a publicación dos anuncios no tabuleiro de ditos do Concello en sede electrónica e no boletín oficial da provincia, e publicar unha vez se elevado definitivo, e a ordenanza entrará en vigor como as anteriores, posto como día seguinte da súa publicación. Para debater este punto, ten a palabra o señor Iris Castro. Ben, respecto a este punto 9, pouco máis hai que dicir, como xa dixemos nos previos, non? É dicir, a oposición pode dicir o que crea. Evidentemente, a oposición está sempre ao servizo dos veciños e veciñas de Boqueixón, como entendo que están tamén vostedes, non? Pero, por lo tanto, podemos dicir o que creamos. Por qué? Porque aos feitos nos remitimos, non? Simplemente con isto quixen dicir que non se actualizou ata o día de hoxe, dende fallamos. Simplemente. É dicir, é un servizo deficitario, vale?
que non se actualizou cerca. Entón, simplemente estou referendando feitos reais que pasaron e que pasaron ata o día de hoxe. Iso son feitos irrefutables, como se suele dicir en ciencia, non? Segundo método científico, irrefutables. Un feito irrefutable é que se actualizou esta taxa de sumidoiros no ano 2014 un 0,10%, é dicir, aumentou un 0,10%, no ano 2017 baixouse un 0,7%. Neste ano, pois, pretendese incrementar esta taxa un 3,1%, por tanto, nada máis que engadir da nosa parte, nada máis que dicir que o noso voto vai ser negativo neste ano. Gracias, señor Iriscas. Para os ingleses. A nosa parte está debatido tamén. Bueno, moitas gracias. Procedemos, por tanto, a votación deste punto. Votos a favor. 8 votos a favor, votos en contra, 3 votos en contra. Pasamos ao punto número 10 do orden do día, que é toma de razón de decretos de alcaldía aprobados entre o 1 de novembro e o 31 de decembro de 2023. Consta xa por unha información referida a todos os concelleiros esta información. O punto número 11 tamén dar conta da razón dos reparos de legalidade suspensivos da tramitación do procedimento emitidos pola Secretaría Xeral de Intervención a 1 de novembro e 31 de decembro de 2023. Non hai ningún reparo da legalidade. E o punto número 12 é moción ou proposta do Grupo Municipal de Veciños sobre propostas de actuación para incluir no plan de obras e servicios municipais e outros plans e programas. Para o debate desta proposta ten a palabra o señor Iriscas. Ben, non a vou a ler todo porque supoño que xa teño. Por lo tanto, a exposición de motivos non a vou a ler, que vou xa ceñir ou xa limitar as propostas de acordo. A proposta número 1 é estender a rede de saneamento ás aldeas ou zonas do concello que aínda non dispoñen deste servizo básico, valorando a introducción progresiva dos métodos de depuración sustentables. Con respecto a este primeiro punto, xa vemos que progresivamente pois, se intenta facer con este plan post-complementario do ano 2024, por tanto é un punto que entendo que parcialmente está entrando. O punto número 2, a decentar o complexo Casa da Cultura de Campo Rapado, tanatorio municipal, escola unitaria e instalacións deportivas no lugar da silveira. Ben, este punto xa o trouxemos, creo que unha ou dúas veces a este pleno, e basicamente pois basease nestos subpuntos ou nestos epígrafes que hai, digamos, con posterioridade a este encabezado. Mercar ou alugar un terreo próximo para o seu posterior acondicionamento para Andoiro, como se ve, cando hai varias actos nesa zona, na Casa da Cultura, no tanatorio, e que haxa algún partido de fútbol, se coincide que máis de alguna vez ten pasado, non hai sitio para os autobuses, para os coches, etc. Por tanto, creemos imprescindible, se cadra menos que outras cousas, pero cando haxa digamos, financiación oportuna, imprescindible que se alugue ou se merque, é dicir, non está aquí a palabra mercar só, mercar ou alugar un terreo próximo, non sedicado, para acondicionamento para isto, non? Aglomerar o vial de entrada ao tanatorio, é dicir, é unha zona moi concurrida que está como está. Adecentar, cando se poida, o xardín circundante colocando papeleiras e asentos, e actuar nos muros exteriores e no tellado da Casa da Cultura para eliminar as unidades existentes. E con esta actuación tamén podemos actuar sobre o can Paces, e inclusive se poden poñer algunhas placas, porque a Casa da Cultura de Campo Rapado é unha das casas que máis actividades
ten, non? Por lo tanto, para mellorar a eficiencia enerxética e, en consecuencia, a emisión de gases de efecto invernadoiro, pues sería importante este efecto, non? O punto 3 é rematar o aglomerado do vial desde Sucira a Codeso, así como o vial que une as parroquias de Donas e Pousadas, que xa vostedes saben como está. Conveniar o punto 4, conveniar conjuntamente cos concellos de Santiago e do Pinos, que tamén xa autorixemos a outras sesións plenarias, o arranxo do tramo pendente do vial ao aeroporto da Lavacolla, nos límites cos concellos de Boqueixón e Santiago de Compostela. Este é un vial que non é titularidade do noso concello, pero incluso se podría plantexar ao Pino que se cedese ese vial ao noso concello para que se arranxase con posterioridade, porque está claro que non se vai arranxar polo concello do Pino. Punto número 5, someter a debates ao que me referí eu antes, as priorizacións sobre os investimentos a realizar no concello no actual mandato, dando trámite de audiencia aos distintos movimentos veciñais ou asociacións, grupos políticos con e sen representación, para que poidan facer as súas aportacións. O punto 6, rehabilitar a antiga escola unitaria de Codeso para fins sociais. Punto 7, mellorar a accesibilidade aos espacios e lugares públicos eliminando as barreiras arquitectónicas. Punto 8, promover axudas directas a familias vulnerables para gastos de electricidade. Punto 9, crear un banco municipal para o préstamo de material ortoprotésico, camas articuladas, colchóns antiescaras, andadores, cadeiras, guindastres, lavacabezas, etc. E 10, crear un fondo para a financiación do futuro complexo compartido centro de día e mini residencia con vela. Son propostas, pensamos estas 10 factibles, non, evidentemente non se poden facer todas xuntas porque non hai a financiación, evidentemente non somos un concello grande e, por lo tanto, temos a financiación que temos, pero progresivamente podense plantexar. Por exemplo, da creación dun banco municipal para o préstamo de material ortoprotésico tivo moi boa aceptación no ámbito de servizos sociais deste concello e inclusive por as persoas que lles aportamos estas propostas, non? O de promover axudas a xentes, familias vulnerables para gastos de electricidade, pois tamén é outro punto significativo. Por lo tanto, aquí teñen un pouco de todo, unha mistura de actuacións en infraestructuras e actuacións de tipo máis social e de tipo máis técnico. Por a nosa parte, nada máis. Creemos que poden ser tidas en consideración pola súa parte e simplemente esperamos as súas aportacións nestes sentidos. Bueno, pues muchas gracias. Escaso tengo que dar ahora por favor do grupo municipal do Partido Popular. Moi ben, bueno, pois eu vou facer así un análisis breve, rápido destas propostas que despois ao final xa debatiremos se isto é unha nación, se os sometemos a votación, porque son moitas cousas, unhas son máis concretas que outras e algunhas pois son bastante xenéricas. Entonces, o punto 1 di estender a rede de saneamento das aldeas do concello que aínda non dispoñen deses servicios básicos, valorando a introducción progresiva de métodos de depuración natural. Neste punto, bueno, xa se está facendo, de feito, como saben, apuntou Iván, xa no plan post deste ano que aprobamos neste mismo pleno, van recollidos 3 saneamentos e, como xa dixen eu tamén, pois están valorados os saneamentos de todos os núcleos de todas as aldeas que faltan. Incluso se está estudando pois, a posibilidade de non só facer saneamentos por gravidade, senón con outras actuacións de fosas colectivas, etc. Adecentar o complexo Casa de Cultura de Campo Rapado, tanatorio municipal, escola unitaria, instalacións deportivas,
no lugar da Silveira. Bueno, mercar ou alugar un terreo próximo para o seu posterior acondicionamento para aparcadero, parecenos moi ben, pero hai que buscar o terreno, hai que saber se o propietario está disposto a vender, a alugar, etc. Aglomerar o vial de entrada ao tanatorio municipal parecenos un gasto que non é de todo necesario, é dicir, hai que establecer prioridades, señora Iris. Entonces, aglomerar sobre un asfalto que está en bo estado, pois ao mellor tampouco é a actuación máis coherente. Adecentar o xardín circundante, colocando papeleiras e asentos. Bueno, pode considerar que esta é unha boa proposta, pero tamén lle direi que as papeleras, pois, despois hai que vacialas e as papeleras acaban rompendo todas e en moitos casos pudrindo. E os asientos tamén ten que haber xente para sentarse neles. Non sei se é o sitio máis indicado no entorno do tanatorio municipal poñer os asentos para que a xente se vai a sentar ali, non? Actuar nos muros exteriores no tellado da Casa da Cultura para eliminar as unidades existentes. Bueno, pois tamén é unha proposta interesante. Na Casa da Cultura en todos os locais sociales do Concello, incluir a Casa do Concello, que é a que máis falta ten. Rematar o aglomerado do vial de Sotiraco-Deso, así como o vial que une as parroquias de Donos e Pousada, entroncado con anterior. Bueno, o ano pasado fixose un 500 metros de aglomerado ali no núcleo de Donas, cunha subvención dunha administración do mesmo color que a do Concello. Desta vez non foi cunha administración de distinto signo. E este ano pues, vamos a pedir tamén unha subvención para continuar ese aglomerado, o sea que este é un proxecto que sigue, que vai a continuar e que esperemos unir Donas con Engas. Conveniar conjuntamente cos concellos de Santiago do Pino o arranxo do tramo pendente do vial a Lavacolla nos límites dos concellos de Boqueixón e Santiago. Bueno, pues aquí habría que especificar un pouco máis cal é a intención deste punto, é dicir, a carretera esa no tramo que pertenece a Boqueixón está en perfecto estado, donde non está é no tramo que pertenece ao Concello do Pino. E Santiago tampouco. E no de Santiago tampouco. Bueno, pues, tanto como conveniar, pois habería que instar a estes concellos a que arreglen as súas pistas. Someter a debate a priorización sobre os investimentos a recoller no Concello no actual mandato, dando trámite de audiencia aos distintos movimentos veciñais, asociacións e grupos políticos, con esa representación para que poidan facer as súas achegas. Bueno, pois isto tamén se está facendo, porque os veciños e as veciñas de Boqueixón, a título particular ou a través de entidades, diríxense ao alcalde, diríxense aos concelleiros, presenten escritos no Concello, pois solicitando actuacións. Hai moitas vías de comunicación co Concello hoxe en día, estamos no século XXI, xa pasado ou chegando ao primeiro cuarto, e hai moitas vías de comunicación coa administración. Non fai falta facer asambleas, nin reunións, nin grandes debates, donde cada un ven a expoñer a súa postura, senón que, insisto, hai moitas vías de achegarse á administración. Rehabilitar a antigua escola unitaria de Codeso para fins sociais. Bueno, xa se trouxo aquí a pleno a reversión do convenio que había coa asociación Falemos para recuperar a titularidade, non, a disponibilidade desa escola e despois facer ali unha obra social que tamén se está traballando nese sentido. Mellorar a accesibilidade aos espacios e lugares públicos eliminando as barreiras arquitectónicas, pois sí, isto, a verdade que quedou moi ben escrito, pero claro, todos os espacios públicos do Concello establecemos prioridades, debatímolo, convocamos aos representantes de cada parroquia a ver que barreiras hai que eliminar, promover axudas directas a familias vulnerables para gastos de electricidade. Bueno, servicios sociais deste Concello xa ten unha axuda de emerxencia para aquelas familias que estén en apuros económicos que nos últimos anos a verdade é que non se fixo moito uso delas ou non houve moitas solicitudes, pero sí algunhas houve. Non só para electricidade, senón incluso para gastos de comida. Crear un banco municipal para o préstamo de material ortoprotésico, camas articuladas, colchóns antiescaras, andadores, etc. Bueno, pois algo desto xa temos, hai unha serie de camas articuladas que se están deixando ás familias que así os solicitan
e no momento en que non lles fai falta, pois vanse a recoller e hai unha lista de espera. Incluso este é un tema que xestiona servicios sociais e que efectivamente, como vostede dixo, ten boa acollida. Crear un fondo para o financiamento do futuro complexo compartido do centro de día e miña residencia con Belda. Pois eso xa, como xa falamos antes do pleno, pois crear un fondo ou reter fondos para un proxecto que non está plenamente definido tampouco llevemos moito sentido. É dicir, se este concello ten a disponibilidade financiera ou ten algo de remanente ou ten a posibilidade de incluso enderedarse cando chegue o momento de acometer esa inversión, pois nós seremos os primeiros en darlle variante. Entonces, como hai unha serie de puntos que xa están feitos, outros que son ideas que acollemos de bo grado e outros que son un pouco difusos, por decirlo de alguma maneira, non sei como queredes tratar este punto, é dicir, aprobámoslo parcialmente, sacamos cousas, matizamos outras, recollemos a proposta, as vosas propostas. Agora vamos a Ben, bueno, con respecto, vamos a ir punto por punto tamén, con respecto ao punto 1, xa dixo vostede que tiñan en conta a todas as aldeas para estendelo, teñen xa todo en marcha, por lo tanto, este punto pode ser que está en trámite. Ben, con respecto ao punto 2, xa das outras veces xa me dixo que hai que buscar un terreo disponible na zona e que queiran, pero para iso hai que intentar. Con respecto a aglomerar o vial de entrada ao tanatorio municipal, vostede di que é un gasto non de todo necesario. Bueno, pois para os veciños da zona de Campo Rapado, Dona Sucía, para aqueles que usan o tanatorio municipal, por desgracia, pero para os que teñen que ir a esa zona, pois non está en bo estado esa vía, que non se pode facer agora, vale, pero hai que ter en conta. A decentar o xardín circundante, bueno, pois ali vostede xa ven que hai unha palmeira que a pouco máis, pois tiras, cai toda para ali. Xa está podada, xa, bueno, pero as infraestructuras tamén hai que telas ben, é dicir, se temos un xardín e o montamos cando hai un obradoiro, despois hai que saber, como digo o señor secretario sempre, non é cando se construe unha cousa, hai que manter o que se fai, non? Pois hai que manter o que se fai e se non se mantén, sacalo. Pero o que non se pode facer é ter un xardín en mal estado en unha zona como Campo Rapado, como esa zona, no cal pois vai moita xente e visita moita xente esa zona por teatro, por cine, etc. Ou por actividades de outro tipo. Actuar nos muros da Casa da Cultura, bueno, a decentar o xardín circundante colocando papeleiras e asentos. Vostede di que os asentos ten que haber xente para iso. Bueno, pues cando hai algún morto no tanatorio, supoño que hai xente, cando vexo xente, vexo toda fora, toda de pé. Algún asento poderíase ter, dentro non cabe. Aínda que ocupen un único túmulo, dos dous que hai. A xente dentro toda, pois non cabe, porque o espacio é reducido, e ter algún banco fora, pois non sabe nada mal, non? E os bancos poden ser bancos de pedra, non hai que pintalos cada pouco. En canto a actuar nos muros da Casa da Cultura e todo iso, entendo que o Concello está mal, de feito vino co Manolo fai uns días, ver unhas zonas que evidentemente algúns traballadores están traballando nunha situación perjudicial para eles. Por lo tanto, sí, é importante adecentar o Concello, pero tamén é importante adecentar outras infraestructuras municipais como esta. No punto 3, rematar o aglomerado do vial de Sucira, ben, é un punto que está en trámite, pois, perfecto. Conveniar conjuntamente cos Concellos de Santiago o arranxo dunha pista que é do Pino, ben, eu creo que se falara varias veces. Non sei se se falou co Concello do Pino, non sei se se instou, porque creo que xa se falara co Concello do Pino deste tema, pero non temos resposta. Debe estar lonxe o Concello do Pino, que non temos resposta neste sentido, ou non quere facerse cargo.
Evidentemente é unha pista que o Pino pouco lle influe. Entón, que sería o mellor para o noso concello? Pois non sei, máis eu non teño que decidir, non? Entón, a proposta non é conveniar, falar, chegar a un acordo e dicir, oi, mira, esta pista pois non é nosa, pois apórtanos algo e Santiago outro pouco e Boqueixón outro pouco, xa está. Por qué? Porque que objetivo ten para o noso concello? Bueno, pois é a entrada. Desde Santiago é a entrada do noso concello, e ter unha entrada pois mal, pois non é, creo que non é o máis bo, non? Someter a debate as priorizacións. Non entendo por que o debate non se entra ben. Dicir, cando noutro punto me dixo debatemos sobre ese tema ben. Cando se fala directamente, cando se presentan propostas por registro de entrada ou se fala directamente co alcalde, non se debaten. É dicir, eu entendo que é outra forma de presentar propostas, pero a máis interesante de todas elas e onde se chegan a acordos grandes é cando máis xente fala sobre isto, porque se dúas persoas falan, pois o mellor chegan a un acordo para esas dúas persoas, pero que o mellor pode perxudicar a outras moitas. Cantas máis persoas falen, acordos máis amplos se poden ter, non? Por lo tanto, de aí ven o de debate, que non debe enfrentar a nadie, senón que debe ser algo positivo, que se fale entre moita xente, non? E eu entendo despois que haxa moitas formas de falar cos concelleiros, co alcalde, etc. Rehabilitar a antiga escola unitaria, pois o que se trouxo aquí no pleno non foi o de rehabilitarla, foi o de que o concello se facía cargo de novo dela, e entendo que é para este fin, por lo tanto, positivo pola nosa parte. Punto 7. Mellorar a accesibilidade aos espazos e lugares públicos das distintas parroquias. Ben, pois isto como se pode chegar a que a xente diga pois como se pode mellorar certos puntos, falando cos alcaldes pedáneos, que para iso existe. Os alcaldes pois, das distintas parroquias, falando coa oposición, tamén dicir, mira, pois, que zonas desa parroquia pois, faría falta que se, digamos, que se eliminen as barreiras arquitectónicas. Por exemplo, parroquia de Pousada. Falo dela porque son dela, non? A escalinata a igrexa parroquial de Pousada. Pois aí, se ven alguén nunha silla de rodas, non pode entrar. E iso, supoño que Don Francisco xa o ten dito alguna vez, supoño. Iso é un dos múltiples casos. Por que digo a igrexa de Pousada? Non? Porque é unha zona onde se reúne alguna xente, non? Por tanto, eu creo que é importante ter, e como iso, outros moitos puntos, non? Punto 8. Se hai axudas de emerxencia social, ben, eu puxeno porque hai un concello moi próximo a este, que é o concello de Touro, que o fixo no ano previo. Por tanto, interesante tamén. E o de crear un banco municipal para o préstamo deste tipo de materiais e tal, importante, eu creo básico, e fan o concellos como Ribadeo, non é un brindes ao sol de que me invente nada, non? E o de crear un fondo para a financiación do futuro complexo compartido centro de día, pois simplemente, non digo crear un fondo específico, pero sí crear, por exemplo, como puxeron aquí, non? No orzamento e en gastos, pois proxectos e traballos técnicos, pois no punto no que especifican aquí, outro, por exemplo, non? Pos máis 2024 e mantemento de infraestructuras, transporte, centro de día e mantemento de outras infraestructuras. É dicir, que conste o centro de día en algún punto. Simplemente iso. E despois, pois, se non se gasta niso, pois para o vindeiro ano, se gasta, pois ponse ese mesmo punto, non? Dun ano para outro. É dicir, simplemente son cousas que, para ter en consideración, evidentemente, non se poden facer todas xuntas, iso entende calquera, pero para ter en conta todas elas, non? Entón, que propoñemos? Que propón o grupo de veciños de Boqueixón con respecto a estes puntos? Que non se saque ningún destes puntos e que se vote favorablemente, porque se evidentemente están en trámite algúns deles, evidentemente vostedes teñen que votar favorablemente porque xa o están facendo. E os que non se fan, que lle parecen ben, que son case todos, pois votalos favorablemente tamén. Por lo tanto, se ten vostede algún punto que non lle guste,
O que queres especificar algo, digo a vostede, especificamos algo, xa está. Eu creo que sacar puntos que non teñen ningún tipo de lógica. A lógica sería, pois, donde queira vostede especificar algo, pois, vemos, non? Non sei se o señor Iglesias ten alguna cuestión que aclarar. No, é dicir, si recollemos isto como unha moción, pues, entendo que por parte do noso grupo non hai inconveniente ningún en aprobar estas propostas e sometendo a votación, votaremos a favor. Non sei se o alcalde quere puntualizar alguna cousa. Tampouco lle vexo demasiado problema a aprobar cousas que están iniciadas ou cousas que están planificadas ou cousas que xa están aquí aprobadas no pleno. Bueno, pues por dar resposta a unha das cuestións planteadas nesta moción, efectivamente, se algo temos claro con respecto ao punto número 1 é a cuestión de igualar servicios, de igualar servicios entre LDS, pois estamos facendo unha planificación completa de todas as aldeas que faltan por completar a rede de saneamento, que son poucas casas, pero que, cando se trata de igualar servicios, pois evidentemente para nós é un tema que xa o estamos facendo. Fala vostede no punto número 2 de mercar a lugar, eu incorporaría ou preguntar, porque creo que se pode dar a circunstancia no que mellor se pode conseguir preguntar algún tipo de parcela permutar con algún dos propietarios lindeiros a Casa da Cultura, tarea que en algún momento se ten planteado por parte de algunhas persoas da parroquia, pero que non chegou a concretarse en ningún momento, pero desde logo é unha cuestión que si nos parece favorable no tema de rematar o aglomerado vial Sofira Corteso. Bueno, é un tema no que xa se fixo unha parte importante e evidentemente dentro da nosa planificación está claro. En canto ao punto número 4 de conveniar conxuntamente con Santiago Pino o arranxo do tramo pendiente, evidentemente a parte que representa un Queixón que está, eu creo que en moi boas condicións, o que falta por aglomerar é o tramo do Pino e en peores condicións está facendo tamén o tramo de Santiago. Con respecto a este tema, fai un mes ou así co alcalde do Pino para intentar incorporar este proxecto a unha subvención de infraestructuras, porque a única maneira de que, se conta con subvención, que o poidan facer. Desde logo non estamos de acordo en asumir a titularidade dunha carretera que non nos corresponde. O titular desa carretera é o Concello do Pino, e, polo tanto, nós non compartimos que teñamos que asumir esa carretera de mantemento. Si podemos estar de acordo, e así o planteo o alcalde do Pino, de presentarse a orden de axudas de infraestructuras da Dirección Xeral da Administración Local, facer un proxecto conxunto entre os dous concellos. Eu fixen a proposta de facer a solicitud dese proxecto ao Estudio Técnico Gallego, tamén traballan o Concello do Pino con eles, pero a cuestión é que para o programa de infraestructuras temos que contar cas autorizacións pertinentes no momento que se presenta a proposta, e neste momento ese é un tramo que está afectado por o Camiño de Santiago e, polo tanto, temos que pedirlle permiso ao Camiño de Santiago, que non nos dá tempo a facer, non nos daba tempo a meterlo nesta convocatoria de infraestructuras, e un pouco o compromiso de tratar de pedilo na vindeira convocatoria de infraestructuras do ano 25, que é a única que entendemos que pode dar cobertura a unha actuación conxunta entre os dos concellos. Someter a debate e priorización o punto 6, bueno, pues habitualmente estamos xa dando conta, escoitando, con reunións, etc. O punto número 6, bueno, pues estamos traballando no tema de recuperar a titularidade da escola para algún tema social que xo comentamos en algún momento.
accesibilidade de espacios públicos, bueno, pues está a traballar no tema. Promover axudas directas a familias vulnerables para gastos de electricidade. Eu creo que temos un programa máis ambicioso que este, que é o de axudas de emerxencia social, onde a Trabadora Social e o seu equipo pues, definen cales son as urgencias que poden ser máis que as de electricidade, poden ser problemas de vivenda, falta de pagos de alquileres, etc. Por lo tanto, aí xa se lle está dando cobertura e hai unha partida blindada para darlle cobertura a este tipo de necesidades. O do Banco Municipal, bueno, pues, algunhas cousas como camas articuladas, etc. xa se está funcionando con el e evidentemente pues, o punto número 10 creo que explicou perfectamente pues, o portavoz do grupo que non tendo un proxecto neste momento encima da mesa por parte de outras administracións, pues, en que nos estamos en disposición e temos capacidade, estamos traballando neste hilo, pues creo que este punto pues, debería por lo menos non sei, ou apartalo desta proposta e nos votaríamos todo a favor, ou senón, pois algo que habería que modificar por lo menos a redacción do punto número 10. Vale? Si, en todo caso, facer unha mente en boche, no sentido de que no momento que haxa un proxecto no punto número 10, un proxecto ou iniciativa encima da mesa por parte da Xunta dos Concellos tal cosa, pues, estaríamos en disposición de darlle cobertura ao punto número 10. Non sei se o punto número 10 teñen problemas con este punto. Non temos ningún problema, en todo caso, non ten sentido, porque non teñamos unha proposta clara encima da mesa, pois darlle cobertura a abrir os clientes. Por tanto, facemos unha emenda en boche modificando a redacción ou seguiremos adoptando este tema. Pois cando haxa un proxecto técnico con financiación exacta, pois que haxa unha partida específica para isto. E pode ser redactar, por exemplo, así, non? Que cando exista digamos, un aspecto técnico das traballadoras sociais, dos secretarios, cando haxa os informes técnicos pertinentes feitos, crear unha partida, dotar unha partida especificamente para Perfecto. Pode falar o interventor? O interventor pode falar e o secretario tamén. E ademais, como vai a contar con información, por no poder haber hecho si vas a ser favorable ou desfavorable. Claro, es que se parte dun concepto de que existe un informe de intervención. Está claro. Pero si é desfavorable e creades un fondo, os estades metendo un charco excesivamente grande. Por eso decía o lógico sería que unha vez vistos os informes tomen esa decisión que teñades que tomar, non crear un fondo sin saber o sentido dos informes. A ver, o tema é que o Centro Día e a Residencia con Vedra é un proxecto feito, é un proxecto técnico, entón, teóricamente, nós entendemos que non se pode botar atrás, que é un proxecto técnico, a financiación terá que buscarse, teña que buscarse, pero é un proxecto técnico que xa está redactado dende fai uns anos, e xa estamos tendo conversas con Vedra nesse sentido, e eu entendo que a financiación cada concello terá que buscala onde queixa a súa parte, e despois terá que aportar outra financiación, evidentemente, pois outras administracións públicas, pode ser Xunta, Estado, etc. Entón, pois, entendo que é un proxecto que habrá que darlle viabilidade no modo de, digamos, a parte como se organiza iso, público-privado, privado-público, etc. Entón, eses temas son para tratar despois na comisión que haxa con Vedra. Bueno, inicialmente eu entendo que o Centro Día é algo que ten que existir, porque cada vez hai un avellentamento máis significativo no noso pobo e a xente non quere irse para Monforte de Lemos, quere estar preto dos seus e preto da súa casa. Entón, o Centro Día é un servizo básico, ao igual que as casas do maior, etc., pero unha cousa non quita outra. E, polo tanto, creo importante que non se borre o punto 10 e
que se redacte como se vexa, pero que o centro de Se día... nos quedou clara a exposición de motivos non nos vale, nos dixemos que sí. Vale, Nos vai participar no tema. Sempre cando conten cos informacións valoradas do interventor e dos técnicos e que haxa un consenso maduro. que se non consta, Estamos de acordo. Dixo vostede fixe esa proposta. Non. A proposta trasladada a vostede. Sempre que contemos e que poidan informar o secretario e a Seguridade Social e que haxa un consenso maduro. Non dixen informes favorables, dixen que conte cos Informes, que claro, poden ser favorables ou non. Bueno, claro. Ah, A ver se vostede vota despois un informe desfavorable. Está clara a interpretación. A non nos quedou clara e a non nos vale esa redacción. A ver, unha puntualización. Nos orzamentos deste ano van 50.000 euros para fondo de contingencia. Bueno, pues entonces poñer aí fondo de contingencia entre aspas centro de día. É dicir, tampouco pasa nada. Pero É dicir, por que fondo de non se fala? contingencia Por que non se fala? Que problema hai co centro de día en emergencia con verde? cando baixamos Se lle aceptamos a súa proposta, a súa emenda en moche, coa redacción que vostede dixo, escoitámola na grabación e así colocamos. Moi ben. De acordo? Perfecto. Votamos, por tanto, este punto. Votos a favor. Aprobados por unanimidade. Todo por unanimidade, salvo o matiz do punto 10, conforme a grabación Esas da observacións que dixo o señor Iris. só Con os referentes aos informes técnicos de Secretaría de Intervención e Servicios Sociais. Bueno, pues nada, damos por rematado este longo pleno. Moitas gracias a todos e aos Creo ouvintes. que queda un punto. E de logo se preguntas. Bueno, pues esperemos que sexan algo breves porque esta moción se recolle un plan xeral municipal. Quen convocou o pleno con estes puntos non fomos nós. Por lo tanto, as cuestións agora teñen que deixar tempo para elas porque así están. É dicir, outras veces facíanse plenos de un punto e deronlle por facer plenos de 13 puntos. Pues non estaba que nos quería de un punto. Protestou que non nos quería de un punto solo. Non, simplemente dixen que Bueno, vamos ao tema. Vamos ao tema. Por lo tanto, rogos e cuestiones. E con respecto ao centro de saúde, non sei se saben que houve desperfectos na consulta de enfermería nunha delas, non? Se le dixen ao ex-alcalde, notificaron ao Sergas, porque ese centro é do Sergas, non sei se pasaron polo centro de saúde, se non se pasaron, se saben algo, o persoal do centro de saúde comunicoulle, supoño, que varias necesidades que ten o espacio do que dispoñen no centro de saúde do Forte co aumento de funcións que teñen non é ou non lles é suficiente, probablemente, ou hai que adecentar outras zonas, non? Entonces, propoñemos o grupo de veciños de Boqueixón entre que o centro de saúde do Forte hai que adecentar moitas zonas para que quede ben e o centro de saúde de Vedra todo o mundo sabe como está. Propoñemos a creación dun macrocentro de saúde entre Boqueixón e Vedra en Esteve. É unha proposta moi ambiciosa que evidentemente teria que facerse cargo o Sergas dela, como se está facendo cargo de case todos os centros progresivamente. É unha proposta que iso posibilitaría que todo o persoal que agora está en 3 centros estea nun único centro no límite entre ambos os dous concellos. É un tema importante porque para o consultorio de Lestedo, que está en uso moi poucos días e moi poucas horas cada un deses días, pois isto posibilitaría crear un centro no que todo o persoal estea nese mesmo centro e dotado con servizos públicos e material necesario para o seu bo funcionamento. Por lo tanto, creemos, isto sería un rogo, unha proposta que é importante que se valore a creación dese macrocentro por todo o que acabo de dicir, non? As condicións nas que está o Centro de Saúde de Vedra, as condicións arquitectónicas, as condicións materiais son deficitarias e as condicións de persoal que en moitas ocasións non se cubre. Non se cubre porque, bueno, por moitas cousas, non?
Por lo tanto, isto sería unha boa forma de ter varios profesionais nun mesmo centro e que non existan esta serie de digamos, de cousas negativas, non? Iso é o punto 1. O punto 2 sería outra cuestión, sábese algo do novo pexón, estáse facendo, como vai este trámite. O punto 3 é en canto á moción conxunta sobre o transporte público que se aprobou aquí nos últimos meses do ano 23. Quero dicirles, bueno, que non sei porque non se fixo pública nos medios de difusión municipais e quería preguntarles como están estes intres, se sabe algo dos puntos que non se fixeron, se xa hai, digamos, alguna acción neste sentido, non se fixo nada, etc. Outro punto sería a ruta. Saben vostedes que varios veciños de Vila de Cruces e de Boqueixón plantexaron unha ruta dende Vila de Cruces, pasando por Boqueixón hasta os hospitais e a inversa. Esta proposta non houve difusión dela por parte do Concello nas redes e nos medios. Hai algún trámite neste sentido. Outro punto sería se van a apoiar económicamente aos grupos de música tradicional do Concello, aos grupos, mediante algunha actuación nas feiras, sobre dicir sí ou non. Hai unhas pistas que me acaban de dicir se poden adecentar cando se poida, que son estas: a pista do cruce de Castro de Arriba xunto a casa de Romai a Castro de Abaixo, e a pista dende o local da cooperativa a Braga. Despois, simplemente quería facerlles unha apreciación con respecto a conciliación da época de Nadal deste ano, unha comparativa dos prezos dos distintos anos, no noso Concello. No ano 2016 costaba 20 euros, no 2017 25, no 2018 25 euros, no 2019 20 euros, no 2020 25 euros, no 2021 60 euros, no 2022 75 euros e no 2023 50 euros. A afluencia de nenos no 2019 20 nenos, no 2020 12 nenos, no 2021 20 nenos, no 2022 non teño dato porque non foi público neste, non o poden ver, e no 2023 8 nenos. O máximo de prazas para este ano eran 25 prazas e 8 nenos. Foi o custo disto foi de 50 euros. A comparativa con outros concellos, como xa lles dixen antes, en todo foi 35 euros, no Pino 20 euros, na Baña 25 euros, en Trazo 25 euros, en Mesía 10 euros, en Curtis 15,51, en Frades 10 euros, e para os non empadroados 15 euros, en Vila de Cruces gratis, en Valdo Dubra 36 euros. Por tanto, dos concellos da nosa contorna foi os servizos de conciliación máis custoso. Outra, isto sería a modo de que para vindeiras ocasións como proposta que baixen a cuantía do servizo. Outro rogo sería, se pode, que a cabalgata se volva a facer polas distintas parroquias do noso Concello como se facía fai anos, que paren nalgúns puntos do noso Concello. E unha cuestión que me fixo unha persoa foi que o aforo limitado para ver aos reis na Casa da Cultura, por que foi? E se non se pode facer noutro sitio que teña moito máis aforo. E despois un rogo, como último xa, un rogo creo que importante é que se actúe na AC 960, porque en moi pouco prazo de tempo houve varios accidentes de tráfico. O punto máis, creo,
polo que levo visto, o punto máis negro, digamos, é desde o Fial ata a casa do Concello. Aí nese punto houve varios accidentes en moi pouco tempo. E despois hai outro punto significativo que é na entrada a Campo Rapado tamén. Ese é un punto que hai unha curva bastante pronunciada e aí houve alguna saída de vía. E, por tanto, son dúas actuacións que ten en conta, que se poden ter en conta para que se mellore de novo a AC 960. E, pola miña parte, nada máis. Gracias. Muchas gracias por los rogos, trataremos de tenerlos en cuenta y las preguntas que haya puesto en mesa serán contestadas en la medida que no por eso. Sí, nos puede pasar. Bueno, ¿hay algún poco más? ¿Algo pregunta? Unha pregunta non. A pregunta é certo que roubaron o cableado do campo de fútbol daqui do fora? Porque como nós nunca nos enteramos por nai e nos enteramos polos vecinos, sí que varias xente nos dixo que o roubaron. Non sei se vai contestar por escrito, se vai contestar aquí. Ten máis preguntas? Teño un rogo. Vendo a xanela, recórdame ao punto de cando era pequeno, Teobá al parque. Porque se nos fixamos, en todas as fotos aparece o señor alcalde. Casi se en vez de xanela, casi se podía chamar o alcalde vai. Creo que a xanela debería ser representativa de todos, e non só de vostedes. Como podemos ver, na de agosto só nos saen vostedes. Ninguna mención a oposición nin a ninguén. Só nos saen vostedes. Creo que esta de todos, non só do Partido Popular. E pola miña parte nada máis. Muy bien, pues nada, tenemos o rogo y con respecto ao tema do campo de fútbol, pues efectivamente hubo unha vez no cableado do campo de fútbol do Fonte. Pues non sei cal é a situación actual, se está xa reposto ou non, pero efectivamente, desafortunadamente, pues o segundo robo do cableado. Unha pregunta máis? Bueno, quería trasladar a preocupación e o enfado de algúns veciños en relación a un bache que hai na baixada de que a igrexa de Serude. Non sei se nesa actuación está prevista nestes próximos días está amañar eso, e máis unha area que tamén caeu, non sei se unha finca por estas chuvias nesa mesma subida. Por outra banda, está previsto, non? Para Vale. Nos solicitan tamén se podería revisar a caldeira do local social de Serude, que ahora están ensayando a rapazada para o tema do entroido, para a parranda, e parece ser que están bastante atericidos de frío, que sei que está a caldeira bloqueada. E por último, proponer, se é posible, algún tipo de plan de concienciación en materia de cuidados de animais domésticos. Últimamente se ven moitos avisos de extravíos ou abandonos de cans e gatos. Moita xente non é consciente da importancia do microchip, tanto para tocar os animais como polas posibles multas que pode ter non ter os animais identificados. Non sei se sería posible falar con alguna clínica veterinaria ou a través da propia universidade pola facultade veterinaria, igual que se fai o tema da renovación dos DNIs aquí no Concello, poder chegar a convenios para dar charlas ou incluso colocar microchips. Nada, con respecto ao tema do bache da ponte de Quián, o 17 de xaneiro mandei un informe ao secretario territorial da Delegación da Coruña, dándolle traslado
do desperfecto que entendemos que é unha deficiencia da obra feita. O certo é que vai alá máis de un ano e pico, e por lo tanto non sabemos, o que lles pedían foi que valoraran si esa obra está en garantía ou non está en garantía. En todo caso, no plan de bacheo desta semana ou para a semana que ven, este viernes vamos ir a tapar igual que outros baches, pero non é a solución o de tapalo, porque hai algo máis, algún tipo de filtración de aguas, etc. Bueno, en todo caso, eu incluso me digo recorrer a xefa territorial de infraestructuras este mesmo tema, e a ver se a empresa que foi adjudicataria, que foi Caxa, pois quedaron de facer unha visita e ver a ver que se pode facer. Con respecto da calefacción do local de saúde, pois non hai ningún problema, hai que revisarla e non sei se hai algún motivo polo que non funcione, pero bueno, penso que en principio están actualizadas, a cuestión de programar os usos e poderla encender. E con respecto ao tema dos microchips, si nos parece oportuno ese robo, incluso o que hemos falado, incluso non sei se foi con Iglesias ou como no tema de falar incluso con a entidade que forma parte da Canfeira de Santiago, se chama Beiro, que foi moitas charlas de difusión, concienciación, incluso nos centros educativos para, bueno, trasladarles máis pequenos, sobre todo concienciación neste sentido, de poder avanzar un pouco máis nesa liña de traballo. Moi ben, pois nada, damos por concluído este pleno e nada, moitas gracias a todos e boas noches.